Un minuto para rematar o voceiro do Goberno. Bueno, perdonado o receso, pero digamos que a proposta sigue para diante. Bueno, eu simplemente, aunque sea reincidir sobre o mismo, é unha proposta con garantías, todas as garantías legales, que ten toda a aprobación dos traballadores, si ben é verdad que hai algún que desearía mellorar máis e non se lle concedeu, entonces entendemos que debe seguir o cauce que ten que seguir. Por eso mantemos a proposta e non se vai retirar. Bueno, pois debatido, pasamos á votación. Votos a favor? Perdona, pero faltábamos segundo turno, polo menos. No, perdón, sí. No, nada, moi breve. No, vamos, iba a ter a palabra cando se fixo o receso. No, moi breve, simplemente dúas cuestións moi rápidas. Decía o diputado que leva os temas de persoal, falaba dos informes dos xefes de servizo. Esa é unha das razóns que neste caso a BNG tamén cando menos nos tirou un poquinho para atrás, porque víamos que mentras que nuns casos, se facía caso completamente ao xefe de servicio, incluso botándolle esa culpa aos xefes de servicio da valoración do posto de traballo en exclusiva, cousa que, bueno, é moi relativa cando menos, noutros casos, pois se pasou completamente dos informes do xefe de servicio á hora de resolver as alegacións, cousa que tampouco non parece moi coherente. E tamén dicir que, claro, si é certo que hai, pois eso, sobre 30, non as contei, sobre 30 alegacións, máis ou menos, é igual, non? Que sobre o volumen total de traballadores da Diputación non é moito, pero, ollo, aquí os que traballamos con reclamacións de traballadores e traballadoras toda a vida sabemos o que pasa cas reclamacións e os problemas que hai que moitos traballadores ou traballadores fan esas reclamacións. De feito, neste grupo vexamos cantas reclamacións hai de categorías baixas, todo o contrario. Normalmente son reclamacións de funcionarios ou funcionarias de niveles altos que teñen máis garantía, por así decir, de poder reclamar con total liberdade porque as súas condicións son xa bastante mellores. E, por último, que é certo que se informou, polo que nós sabemos, aos sindicatos do resultado das alegacións, pero tamén é certo que os sindicatos non son coñecedores de nin a alegación concreta, redactada, que houbo, nin das contestacións que se deron. Foi unha información xenérica sobre o resultado destas alegacións, polo que eu teño entendido, se non estou errado, que todo pudera ser, non? Pero é que máis, é que se non houbera isto, non estaríamos planteando ni siquiera a abstención, por suposto. Se do BNG nos abstemos é precisamente porque se cumpriron con estes requisitos básicos, como é, por exemplo, o de acordalo cos sindicatos previamente. Señor presidente, eu simplemente quería agradecerlle que, dado que lle fixemos unha petición que deixara o tema por o ben de todos, agradecerlle porque entendemos que co receso proposto por usted, pois que intentou mediar para que isto poda ser, e agradecerlle o gesto e lamentar pois que non tuvera receptividade por parte do seu grupo e de alguna maneira pois o desautorizaron. Moitas gracias. Non sei se quere rematar usted. Sí, eu pensei que xa rematado, pero é que volvemos outra vez máis sobre o mismo e non é verdade. É dicir, as propuestas chegan ao Departamento de Recursos Humanos conformadas co visto bueno dos jefes de servicio. Estátase dicindo unha cousa que non é certa. Co visto bueno dos jefes de servicio. É certo que cada jefe de servicio querría estar rodeado de administrativos superexpertos e de ingenieros técnicos, pero non sempre é posible. Nin todos as jefaturas de servicio teñen a mesma carga de traballo. Bueno, eu creo que é reincidir sobre o mesmo. Aquí o que está... Agora, cando votemos, has de comprobar que non está en xogo a RPT. Non está en xogo a RPT, está en xogo outras cousas. Sabémolo todos, subyace no ambiente, todos sabemos o que hai, e agora utilizamos a RPT. E utilizamos porque é o punto do orden do día no que coincidía ben. E con isto non digo máis nada. Eu manteño a postura
que a proposta vaya para diante, que se vote e alá outros teñan, no caso de que non se aprobe, pois atendan as reclamacións dos traballadores que van a ser os perjudicados, en este caso, e, por enriba, a propia casa que, no momento en que os traballadores sean os perjudicados desta situación, pois, é dicir, o que aquí se consigue vía negociación colectiva, logo é curioso, perdona que me estenda máis do minuto, o que aquí se consigue vía negociación colectiva, que é paz e tranquilidade sindical, que parece que os grupos do Partido Popular do Bloque queren levarnos a situacións como as que hai na Xunta, como as que hai en Xusticia, como as que hai no Concello de Lugo e como as que hai en outras administracións por aí. Alá iles ca súa forma de tratar cos traballadores. Logo, a nosa é clara, concisa, é moi legal. Nada máis, moitas gracias. Pasamos entonces á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a RPT. Seguinte punto. Terceiro, moción do Grupo Provincial Socialista para instar ao Ministerio de Fomento a que mellore as infraestructuras de comunicación na provincia de Lugo. Hai unha moción similar á do BNG, eu propoñía debatir as xuntas. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos os veciños e veciñas que nos acompañan nesta sesión plenaria e tamén os que nos siguen por streaming. Vamos a debatir agora sobre un tema sustancial para a provincia e que afecta o conxunto da cidadanía e que non está atendido por quen debera atendelo debidamente. Son dúas mocións, unha do Grupo Provincial Socialista, na que se insta ao Ministerio de Fomento a que aprobe un plan de mellora integral das estradas de titularidade estatal ao seu paso pola provincia de Lugo, a mellora do incremento dos servizos de tren de media distancia con orixe e destino en Lugo, así como a execución do plan de reforzo deseñado por Renfe para os servizos ferroviarios de ancho métrico Ferrolterra, Ortegal, A Mariña ou Asturias. E tamén a execución de inversións suficientes para a modernización do tren e infraestructuras ferroviarias no territorio lucense. Instar tamén ao Ministerio de Fomento a que no plazo de 6 meses elabore unha planificación na que se especifiquen actuacións, prazos de execución e o orzamento correspondente para rematar as autovías pendentes na provincia de Lugo, a conexión de alta velocidade e a estación intermodal tan demandada na cidade de Lugo, na capital da provincia. Pola súa parte, o BNG presenta unha moción instando ao Ministerio de Fomento a que de forma urxente proceda a arranxar o pavimento da estrada Nacional 6 e a autoestrada A6 ao seu paso pola provincia de Lugo, sustituindo a capa de rodadura, así como o que sexa necesario para garantir unha normal circulación dos vehículos. E tamén que o Ministerio de Fomento proceda a facer as reformas necesarias para que a Nacional 6 dispoña de todas as medidas de seguridade necesarias para vehículos e peóns, sobre todo o seu paso polas vilas da provincia. Evidentemente, a moción presentada polo BNG será aprobada polo Grupo Socialista, xa que non deixa de ser unha das reclamacións que están embebidas dentro da ampla proposta que nos presentamos para toda a provincia. Toda unha provincia que non hai comarca, non hai zona, non hai estrada, non hai infraestructura dependente de fomento que poidamos decir que se atopa en bon uso e, polo tanto, que facilita a vida dos veciños e veciñas da nosa provincia. Temos problemas co FEBE que todos coñecemos e que non se resolven, que se estudian, se analizan, se comisionan, pero non se resolven. Cada día menos frecuencia, cada día menos calidade. Temos un problema moi importante coa vía principal, coa arteria principal da Mariña, que é a Nacional 642, que iba a ser sustituída por unha A74 que non aparece
xa nin tan siquiera na memoria de quen goberna o Estado, nin tan siquiera fala dela agora o Partido Popular, mentras a Nacional 642 está en un estado pois lamentable de conservación e condiciona, polo tanto, importantemente o desenvolvemento desa zona. Pero se seguimos vindo pola Mariña cara aquí, a Nacional 634, xa o temos dito, non está mellor para nada. Está tamén nun estado de abandono desde que foi aberta a A8, que non asume todo o tráfico que circula pois por esa zona e que moitos días está pechada e, polo tanto, a Nacional 634, a carretera vella, ten que asumir a totalidade do tráfico que ven pola cornisa cantábrica ou que vai cara a ela na provincia de Lugo. A A6 é un dos hitos de fomento para a provincia de Lugo. É verdad que nos fixo originales, únicos e exclusivos en todo o Estado. Somos a única provincia que ten unha autovía de un carril, que é a A6. Unha autovía de un carril. Literalmente, hai zonas da autovía que é moi difícil circular por elas, a parte do coste que significa no deterioro que provoca nos vehículos e que, se non se arranxa de inmediato, pois como é o seu paso por Outeiro de Rei, pero tamén por outras zonas da provincia, pois evidentemente cada día peor se vai a poñer. Ademais, contando que o carril dereito, que é normal que teña un desgaste maior, porque é polo que circula habitualmente o tráfico pesado, o tráfico que máis desgaste provoca na estrada. A Nacional 120 tamén mellora, necesita alguna mellora no seu firme na súa seguridade, e a Nacional 540, que vamos a decir da Nacional 540, que non estea dito, que non saiba todo o mundo. Por eso, esa proposta do Partido Socialista, no que pedimos, de verdad, que se teña en conta Lugo, que Lugo tamén existe, e Lugo tamén necesita infraestructuras para mellorar e para poder desenvolverse. O PP, dende o Goberno Central, ten presentado un plan de estradas de 5.000 millóns de euros de financiación público e privada que deixou fora as estradas de Lugo. E por qué? Pois porque un dos condicionantes é que as estradas que se desarrollen con cargo a ese plan formen parte da rede transeuropea de transporte e as da provincia de Lugo non están. A provincia de Lugo non figura, non importa para a rede transeuropea de transporte. O propio Rajoy, presidente do Goberno, dixo que este plan é o que impulsa as infraestructuras en esta legislatura. Co cual, ese plan, ese outro plan ou esa outra promesa do Partido Popular no ano 2012, no que aprobou un plan de infraestructuras de transporte e vivienda para o período 2012-2014, no que incluían a A54, a A82, a A56 e a A76, queda desbotado. E aí estaban as autovías de Lugo. Que sabemos da A54? Bueno, que iba a estar en funcionamento no ano 2015. Estamos no ano 2018 e ainda viñeron outro día sacar unha foto on treito dela que queda. Que sabemos da A82 ou a A74 da Mariña? Absolutamente nada. Que se van a facer unhos bacheos ali na Nacional 642 cando conveña. Que sabemos da A56 ou da A76? Nada. Estamos sin infraestructuras porque o Partido Popular ten renunciado tácitamente, aunque non o recoñezca públicamente, a súa execución. É así que o retraso na autovía a Santiago é porque no ano 2013 e 2014 se deixou sin orzamento no Goberno do Estado. É certo que agora apelan un exercicio de enxeñería política a que, se queremos infraestructuras en Lugo, apoiamos os orzamentos do Estado. Orzamentos do Estado nos que as inversións veñen plurianualizados, que o que hai é que executalas, non só escribilas, executalas. Poden executar vostedes moito diñeiro en obras, moito diñeiro en estradas, sin necesidade de que se aproben os orzamentos do Estado, que, por certo, parece ser que ora se lles complican cos seus socios de goberno. Polo tanto, este planteamento de que en 6 meses
creo que é tempo suficiente en 6 meses de pedirle ao Goberno que diga que pretende facer coas infraestructuras da provincia de Lugo, en que tempo e con cantos cartos e con que actuacións, porque o que está claro é que podemos ter malos capilares, podemos ter un problema puntual, pero cando fallan todas as arterias non hai corpo que os resista e en Lugo as arterias están todas estropeadas. 6 minutos o vocero do BNG. Esperemos que non fagan falta, porque moito da argumentación acaba de dicir o portavoz socialista, non? Eu creo que non é nada novo, tense falado aquí xa moitas veces o que son o estado das infraestructuras en xeral na provincia de Lugo, non só no caso das estradas, que é bastante evidente, senón tamén en outras cuestións como é o propio ferrocarril. Non esquecemos, pois, tantos como teñen de maltratado, por así decirlo, o tema do FEBE, ou algo tamén inaudito, non? Que a día de hoxe ainda se siga tendo que cambiar unha locomotora eléctrica por unha de gasoil cada vez que ven un tren de Madrid ou de Barcelona en Monforte para que poida chegar ata Coruña, non? Algo que en pleno ano 2018 é auténticamente demencial e inaceptable a todas luces. Pero aquí estamos falando máis concretamente do tema de estradas, non? Dicía antes que xa foron moitas as veces que falamos deste tema. Neste caso, BNG centrámoslo máis no tema da A6 e no tema da Nacional 6, non por nada especial, non porque esteñan peor que as demais, senón porque no caso das outras xa o falamos en múltiples ocasións. Cantas veces falamos aquí, pois, da Nacional 540, non? Cantas veces falamos do que é o paso da 574 por Palas, o que é a Nacional 120, non? Na zona sur, o que é a estrada que vai a Ourense, que está completamente intransitable, a que vai a Foz e Viveiro totalmente, e un longo etcétera, non? Temos falado aquí varias veces da situación do Fiouco ou da inexistencia da autovía da Mariña, non? A que vai dende Barreiros a San Cibrao, que non existe nin se lle espera a corto plazo. Pero nós concretámoslo, insisto, na Nacional 6 e na A6 pola gravedade da situación e polo importante que son esas dúas vías para a vertebración da provincia de Lugo. Evidentemente, a A6 é a que permite que os produtos da provincia poidan saír cara ao resto do Estado, ou ben que os produtos do Estado e as persoas poidan entrar en Galiza. Algúns incluso temos dito que a autopista A6 está moi ben para que os emigrantes que obrigan a marchar de Galiza poidan vir visitar as súas familias con maior facilidade, que para o que vai a servir se a economía galega sigue nesta liña, non? Pero a Nacional 6, curiosamente, tuvo un incremento de tráfico, eu creo que habría que dicir que espectacular, non? É a que vertebra, por decirlo de alguna maneira, o que é a propia provincia por dentro e permite o tráfico interno, por así decirlo, tanto de mercadorías como de persoas. O seu estado, tanto dunha como da outra, eu, vivindo ao lado de ambas as dúas, tendo que andar por elas todos os días por ambas as dúas, eu creo que nunca así se viu. Nunca, xamais, a A6, desde que a construíron, tuvo o mal estado que ten neste momento. E a Nacional 6, que eu lembre, xamais a lembro así. No caso da A6, insisto, que a mí tócame desde Becerreá hasta Rábade, recorrela prácticamente todos os días, é completamente inaceptable, a parte de convertirse nun auténtico perigo. Vemos, por exemplo, na salida en Outeiro, vese claramente, en Outeiro de Rei, que xa aparece por debaixo a capa orixinal de rodadura, aparecen as sinais horizontais que estaban pintadas originalmente, e, dende logo, e o que é curioso, vese que está en mellor estado a capa orixinal que se tapou ca segunda, que está a que puxeron agora. No caso da A6, incluso se deron accidentes tamén en Outeiro de Rei, un deles bastante grave, incluso chegou a haber informes dos propios axentes de tráfico que existían baches na estrada que representaban un perigo para a circulación, e toda a resposta foi facer un simulacro de bacheo que, no canto de mellorar o problema, pois o empeoraron, porque agora seguimos tendo os buratos exactamente igual que antes, pero a maiores. Bueno, ahora xa non, xa foi desaparecendo, pero durante bastantes días tivemos area suelta, a gravilla polo
polo resto da estrada, non? En todo caso, e xa remato, aquí trátase dunha cuestión de xustiza. Non estamos a pedir ningún privilexio nin nada especial para a provincia de Lugo. Estamos a pedir que se faga xustiza ca provincia, porque é totalmente necesario que, neste caso concreto, pero podemos estender a outras moitas vías, se solucione esta situación que non só é a incomodidade, senón que é un auténtico perigo para os que circulamos todos os días por esas estradas. É un perigo. E desde que pasa o accidente, logo todos nos agarramos á cabeza e todos buscan responsabilidades. Aquí dicimos, solucionémoslo antes. Arreglemos o problema antes de que haxa algunha situación que xa seña irreparable. Bueno, remato xa, tamén non podo evitar dicilo, o que é a propia sinalización e a humanización do paso da Nacional 6 polas vilas da provincia. Aquí xa falamos dunha moción que presentara neste caso o Partido Socialista polo caso do Corgo, evidentemente, para a situación que vivimos é o meu concello, por tanto non podo deixar de poñerlo encima da mesa en Outeiro, é completamente demencial. Unha Estrada Nacional 6 que parte a vila en dous cachos, en dúas partes, onde os servizos da vila están metade a un lado, metade noutro, e obriga as persoas, moitas delas maiores e con dificultades de mobilidade, a cruzar 4 carrís para poder pasar dun lado ao outro. Xa dixen aquí outra vez que incluso un día que lles entre ganas de poñer multas aos axentes da Guardia Civil, pois van sinchar a facelo porque hasta podía multar aos propios peós por cruzar dun lado ao outro, insisto, por un lugar onde hai 4 carrís. Por fin conseguimos que 40 anos despois, conseguímolo, que 40 anos despois de construir o propio colexio puxeran unhas señales de 50, non? En unha zona escolar, pois xa iba sendo hora, e unhas bandas rugosas, 40 anos despois. Agora esperemos que de unha vez por todas se decidan a facer algo concreto pois co cruce coa carretera de Castro e o que é o paso de peos dun lado ao outro. O mismo Cano Corvo, que insisto que xa falamos outras veces tamén, que necesita melloras, ainda que a situación poida que non seña tan dramática. Xa remato, en todo caso, insistir que aquí pedimos simplemente xustiza. Nada máis, non queremos nada especial, ni ningún privilexio para a provincia de Lugo. Pedimos que se nos trate cando menos como os demais. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días. É certo que a rede viaria do Estado está nun mal estado, agora mesmo, unha situación que se veu agravada tamén polo crudo inverno que levamos, pola cantidade de auga e que os pequenos baches se foron convertindo en grandes baches, pero tamén é certo que así o entendeu o propio Goberno. Fai uns días, na visita do ministro, veu de anunciar unhas obras urxentes de reparación en diferentes vías na provincia de Lugo. Ese día, veu anunciar precisamente a obra de remate da A54 con un investimento de 103 millóns de euros e finalizada en uns anos. Pero tamén se anunciaron importantes obras, en concreto na Nacional 540, que é a máis importante en canto a distancia kilométrica, millóns de euros, pero hai que recordar que está ahora mesmo en fase de proxecto para a Nacional 540 un investimento de 6,5 millóns de euros adicionais. As obras de reparación na A6 e na Nacional 547 entre o punto kilométrico 18.700 ao 42.600 serán feitas tal como anunciou o ministro de forma inmediata en canto a climatoloxía o permita. Respecto a outras obras que se mencionaron aquí, todas son importantes. A carretera da Mariña, a A74, que se falou no pleno pasado, evidentemente unha carretera moi importante para a conexión da Mariña, tal como se recordou, está en fase de proxectos. A primeira parte, Barreiros-Foz, co proxecto xa adxudicado en fase de redacción, do que xa se certificaron 700.000 euros da redacción dese proxecto. En fase de redacción tamén a segunda parte, en fase de adxudicación, a parte Foz-Burela, en fase de redacción a terceira parte, que sería Burela-San Cibrao.
Entón, bueno, vamos vendo que se fan avances, pero tamén a carretera da Mariña pois, necesita obras de reparación, tamén se explicou no pleno pasado así mesmo, e que está en fase de adxudicación xa pois, un investimento de 3 millóns de euros para facer o arranxo que é moi necesario neste momento. Entón, quero decir que o Ministerio non se olvida desta provincia, evidentemente, todos os investimentos pois sempre nos parecen poucos, pero estánse facendo con sentido nas zonas onde máis se necesitan e seguiremos reclamando por parte deste grupo pois que así se leven a cabo. Respecto a outras mencións que se fixeron aquí, como é a mellora do ferrocarril, tamén hai melloras previstas en ese tema, e así se respondeu nunha pregunta escrita ao Congreso dos Diputados fai uns meses, en concreto o 20 de decembro de 2017, a unha pregunta de Miguel Anxo Fernández Bello. Esas obras están para facer de forma inmediata. En canto á intermodal de Lugo, pois víamos hai uns días como tamén hai avances en ese sentido e que a propia alcaldesa de Lugo se mostraba satisfeita co acordo alcanzado hai uns días en Madrid. Como digo, todas as obras son necesarias, pero moitas delas, evidentemente, irán nos orzamentos xerais do Estado do ano que ven, co cal eu espero que o Partido Socialista, que tanto reclama esas melloras en infraestructuras, pois aos seus diputados na provincia lles diga que apoien eses presupostos, porque irán con nome e apellidos moitas deses investimentos, e o non apoio significará tamén o non apoio a que se fagan esas obras que tanto necesita a provincia. Moitas gracias. 3 minutos para votar do PSOE. A verdade é que era previsible a súa salida polos orzamentos. Pero, bueno, que vostedes presuposten non significa absolutamente nada, porque se executaran o que orzamentaron, evidentemente non estaríamos na situación na que estábamos. 10 millóns de euros no ano 2016 para a rede viaria de fomento na provincia de Lugo. 8 millóns de euros presupuestados no ano 2017 para a rede viaria na provincia de Lugo de fomento. E está como está desfeita, porque non gastaron eso, fixeron a conservación básica, limpieza de cunetas, a vialidade invernal cando correspondeu, e nada máis, non lle tocaron, con lo cual non teñen executados eses cartos, aparte de 1.145.000 euros no ano 16 e outro, o mismo 1.145.000 euros no ano 2017, que fan 2.290.000 euros, que sumados aos outros 18 suman máis de 20 millóns. Que eu creo que calquera veciño é capaz de chegar á conclusión de que se soubesen gastado eses 20 millóns íntegros no ano 16 e 17 non estarían as carreteras de fomento como están, que son unha calamidade. Con lo cual, que vostedes poñan nun presupuesto cantidades que lles permitan vir por aquí dicindo os presupuestos máis comprometidos coa provincia de Lugo, que tampouco é certo, pero, bueno, insisten vostedes en intentar contar ese conto, pero que despois non se executen, non vale para absolutamente nada. Sabe vostede que non se pode confiar en vostedes en materia presupuestaria. É máis, vostede di que hai presuposto para a 74, insisto, e son plurianuales, non engañen a xente, ese presuposto pode non executar daxe o orzamento do Estado aprobado ou non. Executen esas plurianualidades que tiñan previstas e con semejante sobredotación para a provincia de Lugo, que se encheron de vender e de non vender. E que non se aclaran e tratan de engañar, porque vostedes, o 6 de junio do 2017, estamos falando de hai casi un ano, recoñecían que a Nacional 540 necesitaba xa daquela 6.600.000 euros. Pasáronlle un inverno largo por encima, con lo cual necesitará algo máis. O 21 de febreiro deste ano 2018, despois de vostede mismo decir que se iban a arreglar non sei cantas cousas nesa estrada, Fomento recoñece nunha comisión de Fomento
que sobre a Nacional 540 só prevé arreglar unha travesía. E agora veñen co anuncio magnífico, 2.800.000 euros para 200 kilómetros de carretera. Desde logo que van dar para facer maravillas en carreteras desfeitas. Isto vai ser simple bacheo, un simple disimulo. E as carreteras quedarán ao albor de que se desfagan no seguinte inverno, na seguinte choiva, na seguinte situación que provoca o mero uso dela. A Nacional 540 necesita ser rehabilitada íntegramente, necesita facela de novo firme. Non hai outra forma de solucionalo, indo botando un pouco aglomerado aquí e outro pouco aglomerado aló, non soluciona nada, porque ten o tráfico que ten, e ten o tráfico todo pesado cara a Ourense, salvo que xa vai por Monforte porque prefiere facer máis kilómetros que pasar por ese laberinto de baches. Esa é a realidade. É verdade que vostede verá diferente porque a A74 non se está facendo, o corredor que ten que facer a Xunta de Galicia de Ferrol a San Cibrao non se está facendo, pero por Xove pasou. Entonces, claro, vostede ve ali unha infraestructura maravillosa, pero é só un trociño, falta todo o demais. Falta todo o demais. É o que pedimos, que en 6 meses se clarifiquen plazos, presupostos e actuacións. E actuacións sobre todo. E o Partido Popular, se quere ter o apoio do Partido Socialista en Madrid, sabe moi fácil, porque o Partido Socialista deulle unha condición moi clara, non para aprobar os orzamentos, para aprobar un plan de conservación, de millora da rede estatal de carreteras de todo o Estado que está valorando o Goberno e que está intentando negociar ou propoñendo o Goberno do Estado sobre uns 7.000 ou 8.000 millóns de euros, se non me equivoco, ou 6.000 e pico millóns de euros, no que o Partido Socialista lle dixo con claridade que se non estaban incluídas todas as estradas, todas as infraestructuras deficitarias da provincia de Lugo, non podía apoialo. Non podía apoialo porque non pode consentir esta discriminación. Non estamos nin no plan do 2024, nin estamos no plan de colaboración pública-privada da presente legislatura. Con lo cual, para o Goberno Central non estamos en nada. E entenderá vostede que cando para o Goberno Central, para o Partido Popular, a provincia de Lugo non pinta nada, o Partido Socialista non lle pode votar a favor. 3 minutos o voceiro do BNG. É curioso, non? Como se usa a climatoloxía para disculpar todo. Cando tiñamos a provincia ardendo de esquina a esquina, a culpa era da seca. Non era da total e desastrosa xestión dos recursos para apagalo, non era de que non se fixera nada para limpar, para que non houbera os incendios, non era de que se cambiaron a normativa para poder plantar máis cerca das vivendas. Non, eso non tiene nada que ver. Era que había moita seca, por iso estaba ardendo a provincia. Agora, cando se desfan as carreteras, a culpa é da auga. Como chove moito, a culpa é da auga. Claro, que non é para nada culpa do desastroso mantemento que se fai precisamente cando non chove que cando hai que facelo. Porque, lóxicamente, se non se fai o que hai que facer cando fai bon tempo, logo cando chove pasa o que pasa. Se non se limpan as cunetas de no verán, de inverno, a auga vai pola estrada. Se non se bachea ou se dan as capas de rodadura cando quenta o sol, cando chove non se pode facer, como todos e todas sabemos perfectamente. Non hai que buscar disculpas na climatoloxía cando se trata simplemente dunha mala xestión política do asunto, que tampouco pasía nada por recoñecelo por unha vez. Se se fai proposta de emenda, pois xa está, non? Aquí algúns, supoño que haberá xente creinte que cree no proposta de emenda, pois facer o mesmo, non? Arrepíntese do feito, proposta de emenda e a solucionar o problema para o futuro. Pero non vexo moitas pintas de que eso vai a pasar así. Ben, outra cousa é o tema dos orzamentos, o manido argumento dos orzamentos. A ver, pouco convén, non hai problema cos orzamentos. Se hai que comprar algún que outro submarino ou algún que outro avión, non hai problema cos orzamentos. Algo tan simple, hasta pode sonar a demagóxico, como renovar a concesión do bar do Congreso dos Diputados, non houve problema de orzamentos. Hombre, pois para tapar buratos que poden provocar accidentes hasta mortais, eu creo que tampouco debería ser a disculpa dos orzamentos. Utilizar ese argumento, polo menos, para non facelo, porque aquí estamos falando de cuestións de emerxencia,
Os buratos que ten a A6 e os buratos que ten a Nacional 6 é unha cuestión de emerxencia, de seguridade, a parte da propia comodidade na circulación de facer unhas estradas propias do ano 2018 do século XXI e non como eran os anos 70 que cando se fixo ese tipo de infraestructuras. Non é de recibo, falo da Nacional 6. Non é de recibo, e non é por menos de recibo as disculpas que nos puxeron. Igual que non é de recibo seguir obrigando a xente maior, por decir a xente maior que ten máis dificultades, a que teña que cruzar 4 carrís nunha estrada con líneas continuas para poder pasar a un lado ou outro da súa vila. Non é de recibo. E algo haberá que poñer encima da mesa para solucionar eso. E non vale dicir, non, é que non hai orzamentos, non. O dos paquetes conxuntos, eso ten algo que ver co punto anterior que debatimos, co da RPT, o dos paquetes conxuntos na negociación teñen que rematar. E unhas cousas non teñen que ver cas outras, porque se metes un paquete conxunto para solucionar un problema grave, estás facendo unha chantaxe. E non vale. Eso é facer trampa. Eu sinto que lle toca a vostede defender isto, de verdad que o sinto, porque xa non é a primeira vez, e creo que hasta se podría chegar a un acordo con vostede. Pero tócalle un papel realmente desagradable neste caso, porque non ten moita defensa o asunto. Esperemos que alguén lle entre un ataque de razón, un ataque de sentido común, e poña cando menos, e xa, insisto que xa non é pedir máis, cando menos as cuestións de seguridade humana, de seguridade das persoas, que lle entre un ataque de responsabilidade e solucionen isto, pero de forma urxente, non dentro de 3 meses, ni dentro de 4. Falaba que era 2,8 millóns de euros para solventar isto. Hombre, estamos nunha institución bastante máis pequena, modesta, que é o Estado español, e temos, entre pitos e flautas, entre unhas cousas e outras, de cerca de 20 millóns de euros para as estradas da provincia. E creo que non é un tema comparable. Creo que non o é. Non? E, co cal, home, esas cantidades eu creo que para os orzamentos do Estado, po volumen que manexa o Ministerio de Fomento para estradas, eu creo que é algo ridículo para unha provincia como é a provincia de Lugo. Penso, e sobre todo cos problemas de seguridade que ten. Reflexionen, chamen aos seus homólogos de Madrid e que se poñen as pilas, e que se poñen a funcionar, e que se preocupen dos problemas da xente máis que de outras cousas que non teñen nada que ver con eses problemas das persoas. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, cando falaba 2,8 referíame a actuacións urxentes, pero a maiores referíame tamén aos 6,5 millóns para Nacional 547, ou referíame tamén aos 3 millóns de euros para a carretera da Mariña, ou tamén podo falar para a Nacional 634, outra obra de 2.800.000 euros. Habría que sumar todas esas partidas, non? Non hai que quedarse só cos 2.800.000 euros que van para actuacións de emerxencia. Quería comentarlle ao señor Santos que, evidentemente, que os orzamentos en moitas ocasións teñen que ser plurianuales por un tema estritamente non só presupuestario, sino de execución. É imposible executar unha obra grande en só un ano. E así, moitas obras son plurianuales, iso é básico, non? É lóxico. Pero, bueno, quédome con eso que o Partido Socialista apoiaría os presupostos do Estado se se contemplaran eses 7 millóns de euros para carreteras da provincia. Eu creo que é un anuncio bo, positivo, e, bueno, é de agradecer tamén ese ofrecemento, non? Ben, é necesario comentar tamén que o Partido Popular, nos últimos anos que tivo oportunidades de goberno, que ten, pois executou e pagou moitos dos gastos que quedaran pendentes de obras algunha contratada polo Partido Socialista, pero inaugurounas, executounas e rematounas o Partido Popular con ese compromiso que ten tamén cas infraestructuras da provincia de Lugo. Pero, respecto, voume quedar con algo da primeira intervención, cando decía que fallan as arterias. En este sentido, teño que dicir que é moi fácil ver a palla no ollo alleo e non ver a viga no propio, non? Porque podemos falar das carreteras provinciais do Estado no que están actualmente. E podo dicirlle tamén ao BNG cando as familias, a xente que emigra que ven pola A6, pero as familias circulan todos os días por carreteras provinciais. E as carreteras provinciais teñen un estado de mantemento deplorable. Hai fochancas por todos os sitios, eu sufroas todos os días, os meus veciños tamén, pero todos os concellos da provincia estou convencido tamén. Son as infraestructuras máis usadas e non se pode ir recortando cartos de mantemento.
porque é un mantemento necesario, que se usan todos os días e que sufren todos os días os veciños. Como despois vai algo relacionado con isto, pois eu creo que é necesario aumentar tamén os gastos para mantemento e non pedir só a outras administracións, senón facer ter un pouco de sentido de responsabilidade e facer o que nos compete aquí, que son as propias, non? Arreglar as carreteras propias que o necesitan moito, e a moita urxencia tamén. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. A verdade é que a vostede lle inculcaron o manual, pero con precisión, Lo primeiro, diga usted que o outro dixo algo que non dixo. Non dixen que o PSOE iba a apoiar os orzamentos do Estado. Dixenlle que o PSOE condicionaba o apoio a un plan específico de conservación da rede viaria estatal a que se incluísen todas as infraestructuras de Lugo. Cámbialle moito o conto, e vostede ben non entendeu, o que pasa que non lle interesa dicilo. No segundo capítulo do manual pon échele la culpa a Zapatero. E vostede, evidentemente, tuvo que traer Zapatero a colación. E no terceiro capítulo di, se aún así ve que va perdiendo, hable de los outros, pero non hable de lo suyo. E iso é o que fixo vostede, de verdade que o clavou. Eu creo que o Partido Popular lle ten que dar un título máster ou honoris causa ou algo deses que fai a medida de quen lle correspondan, porque o manual, desde logo, que o aceptou a medida. Isto vai, señor diputado, de se queremos ter unha planificación clara e concisa de plazos, tempos, actuacións e orzamento para as infraestructuras da provincia de Lugo. Non lle vai doutra cousa. Bueno, voten en contra. É verdade que con eses 2,8 millóns de euros van a conseguir que cerca das eleccións municipales haxa unhas máquinas fresando algún trociño de aglomerado e confundir os veciños que os convencerán de que van facer macroobras. E o seguinte inverno, pois, evidentemente, volverase levantar o firme da Nacional 540, volverase levantar o firme da Nacional 642, seguiremos esperando pola A74, pola A56, pola A76, seguiremos esperando por todo. Simplemente pedíamos eso. O outro día aprobou o Congreso dos Deputados na Comisión de Fomento unha resolución en este aspecto. É verdade que tamén contou co voto en contra do Partido Popular. Iso é o que lle importan os veciños de Lugo ao Partido Popular, nun novo exemplo de desprecio. E da cuestión que apelaba vostede, teremos ocasión de falar despois. E o gallá, puidese vostede poñer as cifras encima da mesa que pon esta Diputación. Debatidas as mocións, queres facer unha puntualización? Nada, menos de un minuto, me parece. Solo un comentario. Tamén terei o último minuto, digo eu, non? Nada, moi breve. Comparto con vostede o problema das estradas provinciais, que, por suposto, son tamén moi necesarias. Pero, se algo fixemos, creo que ben, este ano é precisamente este plan que temos aprobado para o ano 17-18 para darlle unha boa volta. Logo, o 19 volveremos a falar. Eu xa me gustaría que no Estado fixeran algo parecido anualmente, ano a ano, unha programación concreta de cartos e de investimentos e de sitios onde se visten estes cartos para os próximos anos. Xa me gustaría. A min varíame, se fixeran o mismo que fixemos na Diputación. Pasamos a que se votan as dúas mocións xuntas cos mesmos puntos. De acordo. Votos a favor das mocións? Unanimidade. Cuarto punto. Cuarto, moción do Grupo Provincial Socialista para instar ao Concello Superior de Deportes e a Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia ao desenvolvemento dun plan de apoio económico ao deporte base no que se inclúa na nova regulación laboral máis flexible das actividades remuneradas que se realizan no seo dos clubs e das entidades deportivas sen ánimo de lucro. 6 minutos o vocero do PSOE. Moi bons días, señor presidente, señores e señoras deputadas. A moción que trae hoxe o Grupo Socialista pretende poñer en valor e recoller unha reivindicación que están a trasladar constantemente a maior parte dos clubes deportivos e as entidades deportivas en ánimo de lucro desta provincia. Non é algo
veña da hora, senón como consecuencia da aplicación dunha lei que obliga a cotizar a maior parte de toda esa xente que en moitos casos colabora de maneira altruísta, como son os adestradores, os monitores, os técnicos de distintos clubes que colaboran, como dicía, de maneira completamente altruísta en moitos casos, de maneira desinteresada con todos eles. É unha demanda, como decía, que se produce como consecuencia da obligación de todos estes clubes obligar os seus traballadores a que coticen por o réxime xeral da Seguridade Social, no réxime de cotización común. Isto está a xerar grandísimos problemas en moitos clubes, está a encarecer os custos económicos dos orzamentos da maior parte destos clubes e, ao mesmo tempo, está a producir que a repercusión que se produce destos incrementos económicos dos clubes recaiga, sobre todo nas familias, nos nenos e nenas, e sobre todo nas súas familias, posto que debemos lembrar a importante labor de integración e social que desenvolven a maior parte destes equipos na provincia de Lugo. Na nosa provincia temos preto de 2.000 equipos, 2.000 clubes, fundamentalmente amateurs, sen ánimo de lucro, e así nos trasladan a necesidade de tratar de cambiar un pouco este réxime de cotización da Seguridade Social. Dende logo, quero aclarar que cando existe unha norma hai que cumprila, pero cando queda demostrado e patente que unha norma non funciona, creo que aqueles que teñen a capacidade legislativa de poder cambiar as normas ou cambiar a legislación, cando se ten demostrado que as leis fallan, e que poden xerar un grave prexuízo, neste caso, para un colectivo amplísimo en todo o Estado español, en Galicia e concretamente tamén na provincia de Lugo, creo que todos debemos de sumarnos a unha iniciativa que non deixa de ser pioneira, que non deixa de ser algo que se veña reclamando xa dende fai anos, non? En definitiva, o que se pretende con esta iniciativa é, por un lado, como se decía no propio título, instar a aqueles organismos que, de alguna maneira, teñen competencia a que tanto o Consello Superior de Deportes, dependente do propio Ministerio de Educación e de Deporte, así como tamén a Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia, en estreita colaboración coas federacións, tanto nacionais, autonómicas e incluso a unha representación ampla da maior parte dos clubes, desenvolvan un plan económico e de viabilidade e sustentabilidade do deporte base. No deporte base todos coñecemos casos de que temos a nenos e nenas que desenvolven unha actividade que, en lugar de estar facendo outra cousa, se adican a facer deporte, que o seu elemento integrador, o seu elemento social, e todo iso non se pode poñer en risco, que é o que se está facendo co que o Ministerio de Emprego e Seguridade Social deu en chamar, dende fai 2 anos, regulación laboral da actividade desenvolvida nos clubes, entidades e deportistas sin ánimo de lucro. Isto que ven a decir é desenvolver un importante lastre sobre a maior parte destos clubes deportivos. Por iso é importante desenvolver e apoiar o deporte base, o Consello Superior de Deportes e concretamente a Secretaría Xeral para o Deporte teñen capacidades para poder desenvolver este cambio normativo. En segundo lugar, no marco dese plan de viabilidade económico, tamén se debe establecer en colaboración, estreita colaboración co Ministerio de Emprego da Seguridade Social, que quen ten competencias para elo, desenvolver unha normativa máis flexible, na que regule un pouco as remuneracións ou as retribucións económicas ou as pequenas percepcións monetarias que reciben moita xente destos clubes, sobre todo, como decía, os monitores, os adestradores e incluso moitas veces os voluntarios, que actualmente, insisto, teñen que cotizar por réxime de Seguridade Social, que en moitos casos, ademais, xenera incompatibilidades co tema a xente que está xubilada, os funcionarios, o ter que cotizar, perderían unha serie de dereitos, o cal está condenando os clubes. Na mentres non se produce, digamos, ese cambio normativo, instamos a que se paralicen
esas inspeccións masivas que se veñen realizando en moitos clubes da provincia. Habíamos ao longo destes meses no periódico constantes inspeccións que se están facendo dende o Ministerio. Entón, paralizalo, ter un debate sosegado, establecer unha regulación acorde cas necesidades da maior parte dos clubes e garantizar a viabilidade e a sustentabilidade do deporte base na provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, moi bons días a todos. Moi brevemente, comentar en relación coa proposta de acordo que se nos trae sobre esta moción. No punto número 1, en donde se nos dice que se desenvolva un plan de apoio económico e de mellora do deporte base, comentar que a Secretaría Xeral para o Deporte xa dispón dun plan económico de apoio ao deporte base que se concreta a través dos convenios cas federacións deportivas galegas, dos plans de tecnificación, das subvencións aos clubs e as entidades deportivas, das asociacións deportivas escolares e do plan Xogade, entre outros. Concretamente, no que respecta a nosa provincia, o ano pasado, destináronse 2,17 millóns de euros en accións a promocións do deporte na provincia, basicamente dentro que é o programa Xogade, 367.300 euros, o patrocinio de 8 eventos deportivos e 14 subvencións a equipos de primeira e segunda división por importe de 330.700 euros, en subvencións a 163 agrupacións deportivas e deportistas de alto nivel, 292.000 euros, e a mellora de infraestructuras deportivas e equipamentos, incluso nos nosos concellos, 287.358 euros, sin esquecer a aportación ás distintas federacións por importe de 900.000 euros. Polo que respecta, digamos, ao punto número 2 da proposta de acordo, donde se nos pide que se regule convenientemente, de acordo coa legalidade vixente no ámbito laboral e as peculiaridades de cada modalidade deportiva, as actividades remuneradas que se realizan no seo dos clubes e das entidades deportivas, así como as medidas oportunas para asegurar o mantemento e consolidación e consolidada a rede do voluntariado no deporte, entendemos que, tal como se indica, o que habría que instar, evidentemente, a quen tenga competencia, que non é outro que o Ministerio de Emprego e de Seguridade Social, a que modifica a normativa laboral e o voluntariado para que se adapte á realidade destas entidades. Desde este grupo estamos absolutamente de acordo e xa anticipamos o noso voto a favor desta proposta. 6 minutos o vocero do BNG. Sí, nos entendemos a problemática existente ao respecto. Xa non é de agora. En semanas pasadas se daba un caso nun clube da Mariña que estaba sendo inspeccionado por eses temas dos monitores, dos entrenadores de fútbol base, que é moi pouquiño o que están percibindo, esas remuneracións polo tempo que lle dedican, xente que está desde hai moitos anos vinculada a eses clubes e que é unha mínima compensación, moitas veces nunca se lles paga o traballo que realmente fan. Claro, cambiar a legislación nós entendemos que é necesario. Sabemos tamén o que aconteceu en algún deporte destes dos máis recoñecidos, dos deportes de masas na época de bonanza económica, pero non é a mesma situación. Todos sabemos que en determinados deportes, había xente quasi profesional, sin tributar nin a Facenda nin a Seguridade Social en moitos casos, non? Sabemos, eu creo que do que estamos falando, pero non é a situación real agora mesmo. Neste caso estaba falando do fútbol, tamén podíamos falar do baloncesto, pero hai clubes de atletismo que están funcionando, con traballo de moitas horas de monitores e monitoras, clubes de natación de todo tipo, nada ten que ver co que se fixo a mellor hai 15 ou 20 anos. E tamén hai que decir que o
o suposto fraude que trata de perseguir a Administración, lóxicamente, pois, desde logo que pasa como cos autónomos, non? Persíguese a un electricista, se fai factura, se non fai factura, persíguese a un fontaneiro, pero non se persiguen aos que marchan coas caixas pa Suíza, non? Non vai a provocar un gran menoscabo na Seguridade Social, nin vai a provocar un gran menoscabo en Facenda o que a percepción económica que poidan recibir os monitores ou as monitoras dun clube, non? Isto daría para un debate moito máis largo. Despois, aí, na proposta de acordo, fálase de facer un plan de apoio económico entre o Consello Superior de Deportes, as federacións e os clubes. Aínda que xa anuncio que vamos a votar a favor, que nos parece ben esa modificación, había que valorar moitas desas cousas. Tamén aquí naide pode escaparse de rositas. Nosotros xa dixemos en moitas ocasións, xa trasladamos no seu día no Congreso dos Diputados ao Consello Superior de Deportes o que estaba acontecendo coas federacións, tanto as territoriais como as que son a nivel estatal. Federacións donde eran por sistema hereditario, en moitos casos, como pasou con algunha que conocemos ben cerca. Unhas federacións que non son representativas de clubes en moitos casos. Son representativas á hora de votar. O presidente da federación de turno empeza a chamar por teléfono aos clubes. É a única relación que tenen moitas veces cos clubes. As federacións, pois, é un sistema totalmente obsoleto e que é moi difícil que encaixe no sistema administrativo actual. O Bloque Nacionalista Galego xa denunciou tanto na Xunta de Galicia como no Congreso dos Diputados. Por lo tanto, habría que meter o mao, teria que ser o Consello Superior de Deportes, ás federacións para que haxa máis control, que manexan unhas cantidades grandísimas de diñeiro. E xa digo, nunca chegan de todo ao fútbol base. Nunca chegan de todos os cartos ao fútbol base. Os que tuvemos responsabilidades de goberno en áreas de deporte, desde logo que sabemos moi ben do que falamos, porque eso era o que nos decían todos os días os clubes. Por lo tanto, regular as actividades remuneradas, eu non sei se tería que ser un réxime especial, igual que hai réxime especial de toureiros ou réxime especial de artistas, non o sei, eso terían que decir os técnicos. O lógico sería eso, desenvolver unha normativa en materia laboral, pero tendo en conta esa especificidade, non? E, sobre todo, non só na provincia de Lugo, en toda Galicia, pero concretamente aquí na provincia de Lugo, que, como decía o delegado de Deportes, son moitísimos os clubes existentes. O que se está facendo é tratar a clubes que non son profesionais, tratalos como profesionais, pero só a hora de pagar, porque a burbulla futbolística non a provocan, ou a burbulla deportiva non a provocan, desde logo, que eses pequenos clubes, non? Sabemos o que pasa cos grandes clubes, sociedades anónimas deportivas, que eses sí siguen debendo carto de Seguridade Social ano tras ano, se es perdona en Facenda, se es perdona na Seguridade Social, e ao final pagámoslos todos os contribuintes. Por lo tanto, anunciar o noso voto favorable a esta proposta. 3 minutos o vocero do PSOE. Ben, a min o que me parece moi preocupante é que a Xunta de Galicia invirta 2,1 millóns de euros en deporte na provincia de Lugo. É algo insignificante. E se máis temos en conta que desos 2,1 millóns de euros ainda presumen que lle dan 900.000 euros ás federacións deportivas. Gustaríame preguntarlle se vostede ten o pulso dos clubes, se realmente todo iso que se lle aporta ás federacións deportivas revirte un só euro nos clubes desta provincia, porque, por lo menos a percepción que teño eu, aí coincido co voceiro do BNG neste caso, non seguramente coincide ca que ten vostede. Quero decir que me alegro e agradezo esa posición unánime de todos os grupos políticos en relación con esta moción, porque con esta moción nos poñemos a disposición do deporte base. Para nós algo realmente do que non podemos prescindir e do que non nos equivoquemos. O Goberno do Estado, gobernado por o Partido Popular,
está a impoñer a todos os clubes a obrigatoriedade de inscribirse no réxime xeral da Seguridade Social. Isto, na maior parte dos casos dos clubes, pode ter un incremento orzamentario ao final de cada ano dun 30 ou 40%, co que vostedes saben todo o que isto implica. Ademais, tamén quixera lembrarme non só dos monitores, dos técnicos, sino tamén quixera lembrarme dos directivos, que tamén teñen certa responsabilidade subsidiaria por o que se ten producido en anos anteriores, incluso a entrada dende a aplicación desta norma. Me trasladan os propios directivos que en moitos casos todos coñecemos, que incluso afrontan do seu propio peto algúns custos que o fan con ilusión, que o fan con paixón, están realmente asustados por o desenvolvemento desta iniciativa que están a poñer en marcha, insisto, por a responsabilidade subsidiaria. E non escurran o bulto o Ministerio de Emprego e da Seguridade Social, porque el terá que ser o que faga a regulación última. O impulso, lóxicamente, dunha medida deste calado ten que caer de man do Consello Superior de Deportes e da Secretaría Xeral do Deporte, en coordinación cas federacións e cos clubes. Non creo que é de sentido común que eso se produza desde ali, porque probablemente non todas as disciplinas deportivas teñan que ter a mesma regulación laboral. Habrá que analizalo, é un tema complexo, e habrá que solicitarlo a quen habrá que solicitar, que todos conocemos quen é o señor Lete, quen é actualmente a secretaria xeral para o deporte. Entonces, eu creo que teñen a capacidade suficiente, porque dende aí dispoñen da capacidade legislativa para poder desenvolver este tipo de iniciativas, e a quen lles corresponden. Ademais, digamos que debemos definir ben en que réxime se van a incluir todos este tipo de traballadores, de técnicos, de voluntarios, ou igual que se fixo noutros países, como é o caso de Suecia ou Francia, a iniciativa adopta o Ministerio de Deporte e regulan perfectamente este tipo de situacións. Por iso tamén é importante que unha das cuestións que nos pedimos, como existe un certo vacío legal, incluso o propio goberno tivo que facer un informe complementario para definir con claridade que tipo de regulación se iba a implementar, porque ademais se regula por unha lei de emprendedores e de internacionalización, algo que non ten absolutamente nada que ver co obxecto final ao que nos referimos. Pedimos que se paren de maneira inmediata ese plan de inspeccións que se está a realizar na provincia de Lugo, que é o que nos afecta. Xa non digo máis aló, pero na provincia de Lugo se están a realizar, están a xerar moito medo, moita inseguridade xurídica na maior parte dos clubes. É unha reivindicación que traslado a este pleno, a que invito a que todos os clubes da provincia se sumen, dado que a totalidade dos grupos que están hoxe aquí se sumaron a esta iniciativa. En definitiva, regular esa situación e, sobre todo, dado que esta provincia ten moitísimos clubes deportivos sin ánimo de lucro que se centran na súa labor, suman esforzos en facer un desenvolvemento social de gran importancia, creo que debemos nesta tarefa debe ser importante promovela e non como están a facer vostedes dentro do Goberno do Estado, que é desincentivala. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, moi brevemente para indicar que, as aportacións que se nos falan de que as federacións, as aportacións que se fai ás federacións por parte da propia Administración Autonómica, en boa lógica deben de repercutir, digamos, nos propios clubes. Se non é así, a responsabilidade é de quen é, non da propia Administración. En definitiva, creo que con o noso voto a favor, nos términos en que está redactada a moción, creo que non se pode decir nada máis claro, que é apoiar sin fisuras, digamos, esta iniciativa. Nada máis. 3 minutos o voceiro de BNG. Nada, simplemente que esta iniciativa que sale de aquí, pois, efectivamente, chega ao Consello Superior de Deportes e se efectivice ou se empece, polo menos, a traballar neste tema. E que, ademais, que se estenda, que non seña só da provincia de Lugo. Supoño que noutras provincias pois sigan esta liña tamén no que se refire a Galicia. Un minuto para rematar. Eu para rematar, simplemente, xa que se reivindicou, non é unha cuestión de Tomás, pero está claro de que hai que decir as cousas como son. Frente aos 2,1 millóns de euros dos que falaba o señor Ginzo,
Nos temos que decir que aportamos no ano 2017 un total de preto de 7,1 millóns de euros, frente aos 287.000 euros, que me parece unha cifra irrisoria, a verdad que hasta certamente cuestionable, cando é a propia Xunta de Galicia, segundo se regula na Lei do Deporte, quen ten as competencias en materia de deporte, en colaboración, lóxicamente, como lexislan cas propias deputacións e cos concellos, pois 2,1 millóns de euros, 7,1 millóns de euros que aporta a Diputación. Por cada euro que destina a Xunta de Galicia ao deporte, a Diputación dedica preto de 4 euros. Co cal, é indiscutible a labor que está facendo a Diputación de Lugo. Dende aquí, quero tamén agradecer o traballo dos meus predecesores, que lóxicamente iniciaron esta etapa e agora se lle deu unha certa continuidade ofrecendo unha serie de cambios e cada un mantendo a súa impronta, pero dende logo a institución que máis aporta con diferencia o desenvolvemento do deporte na provincia de Lugo, con diferencia e moi de lonxe de calquera outra administración, é a Deputación de Lugo, con 7,1 millóns de euros, é a terceira Diputación en España que máis inviste en deporte, con 12,92 euros por habitante. Co cal, eso pon de manifesto o que aportan uns e o que aportan outros, como ven sendo habitual non só na política deportiva, sino, desgraciadamente, no resto de políticas que desenvolve o Partido Popular para esta provincia. Entendo que hai unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. No seguinte punto, 6 e 8, creo que tamén se poden debatir xuntos, son sobre a canceira de Sarria, non? Quinto, moción do Grupo Provincial do NG para instar ao Ministerio de Fomento que proceda a forma urxente a realizar o pavimento da autovía A6 Esa está. Perdón. Sexto. Moción do Grupo Provincial do BNG para dotar os concellos de Sarria e Monforte dos refuxios para animais necesarios para o servicio de recollida de cans abandonados ou perdidos das súas comarcas. Como dicía, podense votar as debateres das xuntas e se votan despois tamén. 6 minutos o vocero do BNG. Bueno, pois houve varias razóns que motivaron que o BNG trouxera a debate a este pleno esta proposta. A primeira é, debido aos cambios legislativos que houve ao respecto, o problema que lle xurde aos concellos, sobre todo aqueles máis pequenos, para solucionar o tema dos animais, concretamente dos cans, outros animais tamén, pero basicamente cans, abandonados ou perdidos, que se atopan no seu concello, e a obriga xusta, ademais, é moi defendible, de que señan os concellos que teñan a obriga de recollelos e cuidalos. Para iso, lóxicamente, necesitas uns refuxios, necesitas unhas instalacións e necesitas unhas infraestructuras que, no caso dos concellos pequenos, lles causan un auténtico problema poder afrontalos. E máis, o custe que lles tería, pois, iría en detrimento de outro tipo de servicios que teñen obriga de suministrar aos seus veciños e veciñas. Dado que a Diputación, entre as súas funcións reais, está o de axudar precisamente aos concellos pequenos, pois parécenos procedente traer esta proposta aquí para debatir e mirar cal é a mellor fórmula para solucionar ese evidente problema que existe, non? Tamén, dende o BNG, pensamos que sería unha barbaridade, incluso que non sería acorde ca situación económica que estamos a vivir, intentar que cada concello, por libre, tuvera que solucionar o problema. Nos parécenos que ten que ser unha solución máis global, unha solución de comarcalización ou algo similar, donde, con unhas instalacións únicas, se poida facer acordos co resto de concellos para poder agrupalos, por así dicilo, para dotar, para dar ese servicio ao conxunto das comarcas da provincia. Neste caso, estamos falando das comarcas do sur da provincia. Tamén é sabido, polos anuncios que apareceron en prensa, que dende a Diputación se tiña pensado subvencionar, axudar, pagar as instalacións do refuxio para animais tanto do Concello de Monforte como de Sarria. Concretamente, no de Sarria xa foi acordado na Xunta de Goberno a axuda correspondente para elo, non? Co cal, dende o BNG, a proposta esta o que pretende é manter esa proposta de axuda para o refuxio para animais de Sarria, impulsar
o anuncio feito o que se iba a facer, o que se ten pensado facer para o caso de Monforte de Lemos, e logo nunha segunda fase intentar que tanto nunha comarca como na outra se cheguen a acordos co conxunto de concellos e de acordo coa Diputación se faga unha xestión conxunta do servicio de recollida e cuidado dos animais perdidos e abandonados da zona. E logo, a maiores disto, neste momento, existe un debate moi importante no Concello de Sarria con respecto á ubicación que o propio Concello tiña pensado para este refuxio para animais, non? É ben sabido, é coñecido polos medios de comunicación. Temos aquí a varias veciñas e veciños afectados que a ubicación escollida polo Concello, pola alcaldesa neste caso, contou cunha moi forte oposición das persoas que viven na zona. Os que tivemos ocasión de visitar ese lugar, pois constatamos que, efectivamente, polas propias características da finca, un lugar moi elevado sobre o resto da zona, situada ao carón da propia finca que alberga a residencia de maiores de Sarria e, sobre todo, e tamén a moi poucos metros das propias vivendas das veciñas e veciños, non era o lugar máis axeitado. E, dende logo, se algúns vivíramos nunha desas vivendas, pois estaríamos tamén encabezando as correspondentes movilizacións de rexeitamento. En todo caso, tamén se contempla entonces nesta propia proposta que a Diputación escoite o clamor popular das persoas que viven nesta zona e condicione a axuda ao Concello de Sarria a que se cambie a propia ubicación deste refuxio para animais. Nós pensamos que existen moitos lugares ao longo do Concello de Sarria, un concello ademais moi extenso, onde se pode ubicar sin maior dificultade este refuxio. Eu creo que hasta os propios veciños chegaban incluso a poder ofrecer algunha finca de monte neste caso que puidera valer para eso, pero cando menos creemos que é imprescindible que se pacte, por dicirlo de alguma maneira, cas persoas afectadas unha instalación dese tipo. E, ademais diso, tamén, lóxicamente, é moi urxente darlle solución ao problema actual onde está ubicado o actual refuxio cocal. Todo este tipo de actuacións corren presa, por así dicirlo, tense que facer con urxencia, e nese sentido vai esta proposta. Presentou o Partido Socialista unha emenda de sustitución. Nós, lóxicamente, non podemos atendela porque unha das cuestións para nós fundamental é precisamente que se atenda a reivindicación das veciñas e veciños e nesa emenda se sustituye o texto original, para nada se faría desacordo. A máis diso, pois fala de acordos con concellos individuais que tampouco pensamos que seña unha solución factible para este tema, e máis, creemos que a solución ten que ser máis global e facelo cos concellos agrupados de alguna maneira por comarcas ou de alguna forma posible. Dado que aquí xa está anunciado a axuda ao Concello de Monforte e ao Concello de Sarria, pois como cabeceiras de comarca que son, parecenos perfectamente factible que señan a ubicación das instalacións destes refuxios para animais, tanto no caso de Monforte como no caso de Sarria. O vocero do Partido Popular. Sí, bos días a todos. De forma especial, bos días tamén aos veciños de Sarria, dos barrios do Mazadoiro de Treilán, que nos acompañan hoxe. Bueno, o certo é que estamos a falar dunha canceira, a de Sarria, e da súa ubicación, que realmente é rocambolesco, que é unha historia un pouco extraña de entender para a xente normal. É un pouco extraño de entender que o BNG traiga esta proposta despois de o BNG estar apoiando en Sarria o proxecto da ubicación e demais. Pero eu, simplemente, intentando superar eso, quero lle trasladar ao Grupo Provincial do BNG a nosa felicitación por traer esta moción a este pleno, igual que nos habíamos anunciado no seu momento, porque no fondo o que nos ten que unir é salvar o que é unha decisión absolutamente injustificada e abusiva por parte do Concello. Unha decisión que, basicamente, o que é ubicar unha canceira destas características, en principio prevista para 70 animais, pero que vai ter que ser necesariamente ampliada, porque xa hai estudios en que na comarca simplemente habería que ter unhas instalacións para 200 animais, nun barrio tranquilo. Eu creo que todos estamos de acordo que as persoas, os ciudadanos, o ben material máis importante que temos nas nosas vidas
son as nosas casas, a vivenda, o que lle dedicamos parte da nosa vida a traballar para poder ter unha vivenda digna. Pois non é xusto que nun barrio que ten moitas carencias urbanísticas, non estamos falando dun barrio de luxo, estamos falando dun barrio periferial de Sarria, con moitas carencias, que a única virtude que realmente teñen os veciños de vivir nese barrio é a súa tranquilidade. E non é xusto que o Concello de Sarria, de forma absolutamente arbitraria e abusiva, se empeñe en levar esta instalación quedando a menos de 100 metros ou a 100 metros das vivendas de todos os veciños e da residencia de maiores de Sarria, na que hai 100 persoas ingresadas. É un absoluto despropósito. Pero claro, esta moción ven da visita do señor Ferreiro a Sarria o día 15 de marzo pasado. Nela dice dúas cousas cas que estamos de acordo, cas que sempre estivemos de acordo e cas que todos os veciños están de acordo. Dice que a ubicación é unha aberración, efectivamente, a ubicación é unha aberración, e construir esa instalación ao lado das casas e da residencia é unha aberración, por suposto que sí. E di que a alcaldesa é unha neglixente porque non escoita aos veciños. E tamén estamos de acordo. Cas dúas cousas que vostede dixo. Efectivamente, a alcaldesa é unha neglixente e tamén a ubicación é unha aberración. Claro, o problema de todo isto é que a alcaldesa contesta o día seguinte, tamén lle dice as verdades, señor Ferreiro. Dice, claro, non me chama a min neglixente porque este proxecto levámoslo defendendo e aprobando o grupo de goberno de Sarria, é dicir, eu máis os seus representantes do BNG. Porque o proxecto non o aprobou a alcaldesa, aprobou unha xunta de goberno, é dicir, o PSOE e o BNG de Sarria. E di tamén que vostede ven intentar arañar 4 votos porque non sabe nin o que votan os seus concelleiros en Sarria. E, ademais, dice que os seus concelleiros en Sarria lle son leales e que, efectivamente, a siguen na defensa deste asunto. Os seus concelleiros non o defenden a vostede para nada, queda vostede ben cos veciños, é certo, e tamén co que nos defendemos, pero queda bastante fora de xogo, porque non se sabe a que xoga o BNG neste caso. Mire, a canceira de Sarria, todo este problema ven de que Sarria levaba desde o ano 4 ao ano 15, 11 anos sin este problema. Tiña un convenio fixado coa protectora de animais de Lugo, de animais abandonados, e non había ningún problema, ningún. O grupo de goberno, é dicir, o PSOE e o BNG de Sarria no ano 15, nada máis chegar, mire que tería problema Sarria, o primeiro que fan é anular este convenio. Porque dicen que é moi caro, que son 12.000 euros ao ano para o Concello. Efectivamente, anúlano sin ningunha solución alternativa. E os cans, desgraciadamente, siguen abandonando moita xente. Que pasa? Que en poucos meses temos 50 cans abandonados en Sarria e deciden instalala o PSOE e o BNG de Sarria no centro do pueblo, nunha canceira absolutamente ilegal, que leva máis de 100 denuncias dos veciños do barrio do Lázaro e 2 sancións da Consellería de Medio Ambiente. 100 denuncias ante o Valedor do Pobo. Ese é o escenario. A canceira esta do barrio do Lázaro de Trailán anuncia o goberno de Sarria, é dicir, o PSOE e o BNG de Sarria, en xullo do ano 2016. Mire que xa lle choveu, Xullo do 2016, vamos para 2 anos. Neses 2 anos, saliu en moitos plenos, o goberno de Sarria sigue defendendo que ese é o sitio ideal para a canceira. Non só a alcaldesa, todo o goberno. Pero é que de feito, xa se anuncia, mire, xa se anuncia en decembro que para o verán pasado xa iba a estar funcionando a canceira no Mazadoiro. Mire usted onde estamos. O sea que o Concello de Sarria leva empeñado nesa ubicación da canceira, vai para 3 anos. Vai para 3 anos. Pero mire, en xaneiro do ano 18, que é cando empeza este problema xa, ca defensa dos veciños dos seus intereses, en xaneiro do 2017, aproba ese proxecto, aproba o Concello de Sarria cos votos do PSOE e do BNG, cos seus votos tamén, señor Ferreiro. Non foi a alcaldesa sola, foron todos. Foron todos. En xaneiro, cando se aproba ese proxecto, empezan os veciños a pelexar polos seus dereitos, en contra do abuso que supón esa decisión do Ayuntamiento. Hai unha moción no pleno en xaneiro na que van todos os veciños e o PSOE e o BNG volven a votar en contra de cambiar a ubicación. Despois aparece o señor presidente da Diputación para interceder e mediar, cousa que tamén agradecemos. É certo que quedou de pasar polo barrio do Mazadoiro para ver esas alternativas e non volveu chegar ao sitio. Pero, bueno, en todo caso, a intención era boa. Por o cal tamén lle agradecemos, porque efectivamente vostede mollouse en intermediar, o cal, desde o noso punto de vista, é absolutamente loable.
É verdad que lle faltou acabar, non sei que lle parou, pero parou aí. En todo caso, mire como é a cousa. En febreiro volve a ir ao pleno de Sarria outra vez esta moción, outra vez, porque xa se aprobara en xaneiro, porque además sabe vostede que o goberno de Sarria é unha minoría de minoría, pois xa se aprobara en xaneiro, pero en febreiro cambia o voto. O PSOE e o BNG cambian o voto e por primeira vez todos por unanimidade votamos a favor de cambiar a ubicación. Por o cual, en principio, parece que está resolto o tema, pero non está, porque xa a alcaldesa empeza a amenazar, que, bueno, isto cambiarase se me dan un terreno, se paga toda a Diputación, se non sei que, se non sei canto. Eso é no que estamos. A todo isto, levamos 2 anos que ainda non sabemos os sarranos canto lle vai costar o Concello estas instalacións. Nin sabemos o que vai costar manter os animais. Eso sí, xa sabemos que se anuncian últimamente hasta que vai crear postos de traballo, o cual nos parece lógico, porque lógicamente estas instalacións non se van a atender solas. E é lexítimo que se atendan. Pero, bueno, non sabemos xa nin o que vai a costar. Pero ese non é o debate. O debate é que vostede está en Sarria cos veciños o día 15 de marzo. Acompaña os seus representantes do BNG que ali lle dan a razón que efectivamente é aberrante a ubicación. E máis, sabe cal é o problema? Que o día seguinte na Comisión de Goberno, na Xunta de Goberno local, os seus representantes do BNG volven a votar en contra dos veciños e obligan os veciños a ir a un contencioso, a metelos en gasto e a decirlles deféndanse no xulgado. Por lo tanto, que coherencia temos? É un debate de Sarria e non o quero traer aquí, porque aquí o que nos importa é axudar aos veciños. Se conseguimos apoiar a súa moción, que vamos a apoiar, e vostedes a nosa, e se é por unanimidade mellor, tema resolto, porque a xente non é tonta. A xente non é tonta. Por lo tanto, faga un pouco máis de humildade botándolle só a culpa á alcaldesa, que, por certo, ben sabe que non é santo da nosa devoción, pero é que vostedes son moi responsables desto, señor Ferreiro. Moi responsables. Non sei, ela dice que usted veña a arañar ali 4 votos e que nadie lle explicou como está Sarria, pois non o sei. Se o explicaron, engañaron, ou desde logo a vostede, no seu partido, nadie os defendeu. Pero é o de menos, porque nós aquí, e diante dos veciños, decimos o mismo que dixemos ali. E que dixemos sempre. Porque estamos neste debate simplemente é un éxito dos veciños que levan 3 meses peleando e asistindo a plenos e a donde faga falta por defender os seus dereitos e por defender o seu barrio, que é abusivamente atacado, injustificadamente e dunha forma totalmente arbitraria. Por eso, pois, agradecer que presenten esa moción, que se suba o carro da que nos anunciamos en Sarria fai 2 meses, de acordo, admitimos todo, e nós tamén a vamos a apoiar. Por lo tanto, agardamos, e diante dos veciños, que se remate hoxe esta problemática e que non volvan a Sarria mañá, diga o grupo de goberno outra cousa. 6 minutos o vocero do PSOE. Bueno, nos tanto... Buenos días, gracias, señor presidente, buenos días a todos. Nos, a esta moción, trouxemos unha adenda de engádega, unha emenda de sustitución, mellor, na totalidade da moción, tanto dunha como doutra. Pero, claro, eu vexo que ustedes, a pesar de tirarse os trastos á cabeza, pois o que si están de acordo é en que si apoian ustedes os dous, as mocións dos dous, porque está todo amañado. Eu creo que é isto que lle falta unha pata. Esta pata é parte, esa pata é do goberno que lle está falando, é que neste momento, pois, sin esa axuda que se pretendeu facer ao Ayuntamiento de Sarria para aportar unha cantidade económica suficiente para a construción desa canceira, eu creo que o resto do que podan apoiar ustedes dous, pois, pouco me importa a min, Eu creo que se vamos a solucionar un problema, vamos a solucionarlo entre todos. Este problema é un problema que atañe a toda a provincia, un problema que atañe a todos os concellos, e nosotros nesta emenda de engádega que traemos, pois precisamente o que queríamos era afondar neso, afondar precisamente nesa demanda que se fai desde o Concello de Sarria, que fai o BNG tamén do Concello de Monforte, que no Concello de Sarria xa hai un convenio firmado e que leva unha aportación económica por parte da Diputación, pero esa aportación económica é respetando sempre a autonomía do Concello no tema que nos ocupa, que é
competencia única e exclusivamente do Concello. Nosotros, usted dice que o presidente non foi ao Mazadoiro, fun eu. O que pasa que eu nin levei prensa, nin levei xente, nin fun e vin o sitio. E que quere que lle diga? Estou de acordo con usted, non me parece o sitio idóneo de colocar unha canceira. Ahora ben, o Partido Popular, cando desde o Goberno da Xunta autoriza esa instalación, pois, de alguna maneira tamén está facendo, e con isto non quero romper puentes, de alguna maneira está apoiando o que pretendía a alcaldesa nese momento, que é dar autorización para facer unha canceira nun determinado lugar, cun proxecto determinado, e que a Diputación de Lugo iba a apoiar económicamente de maneira que eso se pudese desenvolver. Nos, nesta emenda, he visto precisamente, eu levo escuitado a xente do Mazadoiro, levo escuitado a xente do outro barrio que son os que están sufrindo neste momento o tema de ter ali uns cais nunha situación moi complicada. Pero, bueno, volvendo a que é competencia única e exclusivamente do Ayuntamiento e vendo tamén que ese goberno do Ayuntamiento é un goberno en minoría e tendo ustedes aprobado por unanimidade un cambio da ubicación da canceira, eu non sei qual pode ser o problema para que non podamos chegar a un acordo e levar isto a bon puerto. Eu que si agradecería era que esta emenda de sustitución se tuvese en cuenta e que esta emenda de sustitución valese precisamente para que desde o servicio que represento neste momento se pudese repensar eso e se pudese facer desde a Diputación, que a Diputación se fixese cargo de construir instalacións e non digo a nivel municipal, senón a nivel de zona, de maneira que se pudese a Diputación facer cargo da gestión de todo ese problema que é unha problemática que, como dixen antes, nos atañe a todos os municipios da provincia. Con eso solucionaríamos, en principio, dunha vez por todas, a problemática que hai na provincia, atendendo primeiramente, precisamente, a esa zona sur, que é a zona que neste momento ten o problema máis acuciante, dado que noutras zonas da provincia xa hai unhas canceiras, hai unhas instalacións que poden acoller todo isto. Eu non sei se ustedes o tema desta emenda de sustitución ou non o leron ben ou non entenderon ben ou nós non soupemos plasmalo debidamente neste documento. Os acordos dicen a Diputación de Lugo desenvolverá directamente no menor tempo posible un servicio provincial de recollida e acollemento de animais abandonados ao que poidan adherirse os concellos de entidade poblacional inferior a 20.000 habitantes e, polo tanto, dar cumprimento ao disposto na Lei 4/2017 de 3 de outubro de protección de benestar dos animais da provincia de Compañía en Galicia, priorizando a posta en marcha do servicio na zona sur da provincia e a comarca de Sarria. Eu creo que por parte do Goberno é neste momento recoller todo eso que dicen ustedes e facer frente directamente pois a un problema que vemos que se está enquistando e que para nada vai mellorar a situación dos veciños de Sarria e seguramente que isto tamén poda surgir noutros concellos. Nesta primeira intervención, nada máis. 3 minutos o vocero do BNG. Eu xa sei que ao señor García lle gustaría que houbera unha ruptura en Sarria. É o escenario político que máis lle gusta, como ten acreditado ao longo dos anos. O que pasa é que o BNG temos esa desgraza que íamos facer, que normalmente somos leais cos acordos aos que chegamos para gobernar. É certo que ás veces é unha desgraza, pero nós normalmente cumprimos, non? E no caso de Sarria había un acordo de goberno, esta era unha área que non levaba o BNG, e neste caso o compañeiro e a compañeira do BNG foron coherentes con ese acordo. Foron apoiando un proxecto que había encima da mesa ata que se detectou que había problemas, neste caso, ca veciñanza. Momento en que se puxeron a traballar para que eso non acontecera e se chegara ao punto onde estamos hoxe. É dicir, casi coa plena seguridade de que non se vai facer o refuxo para animais na parcela que estaba prevista nun principio. Pero é que máis? Se o BNG non saca este problema á luz pública, se non o trae aquí no día de hoxe, este problema non se solucionaba, porque vostede, con esa oposición tan furibunda que demostra, tuvo meses e meses para poder falar do tema,
pero non fixo hasta que o BNG tomou a decisión política de que non se podía seguir adiante co proxecto que estaba en man, que foi en canto, lóxicamente, as persoas que viven na zona se opuxeron a ese proxecto. Aquí fala, como eu, como voceiro do BNG na Diputación, como se fora o meu compañeiro Antonio Veiga, que, por certo, non foi ese día comigo por cuestións de traballo, senón íbamos ir os dous, non? Fóramos a Sarria de paracaidistas. Nós primeiro fomos a Sarria porque o compañeiro, neste caso, Efrén, nos invitou a que fóramos falar cos veciños e veciñas cos que el falou previamente. Por eso fomos. Estuvo con nós en todo momento, pero cada máis as declaracións as que fai referencia foron ou non depois reproducidas na prensa, creo que non foron precisamente máis suaves as del que foron, neste caso, as miñas. Senón eu creo que incluso todo o contrario, non? Eu quedaríame con esas dúas cuestións en todo caso, no que é referente á ubicación do refuxio de Sarria. Primeiro, que o BNG é coherente cos acordos, elevos adiante hasta que é posible. Detectas o problema, en política é tomar decisión sobre a marcha, algo que non era correcto, cámbiase de criterio e non pasa absolutamente nada. O problema é como fan vostedes normalmente de reiterar no erro, inda que seña un erro grave. Seguir, veña, incapaces completamente de dar marcha atrás inda que saiban que o están facendo mal ou están equivocados. Rectificar, dicen que é de sabios, en este caso, os compañeiros, o compañeiro e a compañera de Sarria, creo que actuaron de forma exemplar. Detectas un problema e se soluciona. Como se soluciona? Cambiando a postura política no Concello e recurrindo, neste caso, aos compañeiros de partido na Diputación para que leven esta iniciativa a este pleno. O que creen? Que nós trouxemos isto aquí porque se nos ocurriu aquí ao compañeiro Antonio Veiga e a mí? Que non o fixemos en común acordo cos compañeiros de Sarria? Home, penso que é bastante coherente que é unha estrategia política, neste caso do Bloque Nacionalista Galego. E logo, tampouco quero que quede o debate desta moción restringido á ubicación do refuxio para animais de Sarria. Eu creo que é moito máis amplio que nos pedimos aquí. Nos pedimos solucionar un problema evidente que teñen os concellos pequenos, que teñen grandes dificultades para solucionar, e se teñen que afrontar en solitario, pois iría en prexuízo de moitos veciños e veciñas que necesitan eses fondos ou eses gastos ou ese esforzo para outras cuestións. E parécenos que, dado como está o proceso, a solución é, ou podría ser unha boa solución, é seguir co refuxio de Sarria, cumprir a promesa feita, que creo que ainda non hai absolutamente nada avanzado, da promesa feita para Monforte, e logo, a súa vez, nun caso ou noutro, que os concellos de cada comarca se foran unindo a unha xestión conxunta xunto coa Diputación para levar eso adiante. E insisto que non podemos aceptar a emenda porque non deixa claro, non deixa negro sobre blanco, como dice aquí moitas veces o meu compañeiro, que non se vai facer ou non se vai permitir que o refuxio para animais de Sarria se faga na ubicación actual. Iso queda clarísimo, non queda posto por escrito. Nós queremos que conste por escrito e que conste en acta, que aí non vai haber, nesa finca seleccionada inicialmente no proxecto inicial, non vai haber un refuxio para animais que perxudica as veciñas e veciños. 3 minutos, o voceiro do Partido Popular. Sí, mire, señor Ferreiro, vostede é todo menos coherente. Porque non... creo hasta que pode quedar ben explicado así. Nós estamos a favor dos veciños, pero queremos que ser coherentes con o noso pacto de goberno cos socialistas en Sarria. Sabe o que significa iso que está dicindo? Bueno, os problemas dos veciños importanos moito menos que seguir no goberno. Iso é o que realmente nos importa. E como queremos seguir no goberno da señora alcaldesa, vamos a tragar, porque a nós o que nos importa estar aí. Esa é a súa lealdade, tal como entende vostede. Porque o día seguinte de vir vostedes a xunto dos veciños, o señor Efrén Castro votou en contra dos veciños e desestimou o recurso que plantexaron os veciños. E mantuvo a ubicación no concello que estaba prevista. Por lo tanto, leccións ningunha, a nadie. Despois, claro, dice o señor representante do Partido Socialista, o delegado de Medio Ambiente, dice que foi, bueno, alegrome que fora, alegrome que tamén lle parezca que non é a ubicación ideal, e dice, non, é que veñen aquí como a montar follón porque eso xa está acordado por unanimidade no pleno. O que pasa é que o que se acorda nos plenos de Sarria non se cumple polo goberno, o cual tampouco lle debía sorprender porque tamén pasa aquí. O sea que xa saben como funcionan os gobernos en minoría. Apróbase que despois facemos o que nos dá a gana. E por eso
eso, precisamente, despois de votar a favor, despois de votar todos a favor de cambiar a canceira, o BNG e o Partido Socialista en Comisión de Goberno volveron a votar en contra dos veciños, obligando a que o proxecto do Concello siga vivo e siga aí, e obligándoos e meténdonos no xulgado. Eso é o que hai. Entonces non me veña con esas, que home, estamos de volta. E sabe que pasa? Que os veciños xa notaron naquel momento que non quedaba a cousa arreglada de todo, porque votaron así desa maneira. Fixeron un receso, despois volveron a votar o mismo. Bueno, o exemplo do xe tampouco debía sorprender. Entonces estamos en todas partes igual, cos seus gobernos. Por lo tanto, se hoxe queda claro, neste convenio hai dúas partes, o Concello e a Deputación. Se a Deputación estamos todos de acordo de que non é a ubicación ideal, o que hai que facer é reformar ese convenio. Por outra parte, mire, non están resolvendo o problema dos concellos. Porque, mire, a alcaldesa de Sarria anunciou fai 2 anos unha canceira para Sarria que costaba 240.000 euros e que estaba previsto para 200 cans, que probablemente chegaremos aos 200 cans. Despois houve un recorte e meses despois dixo que había 170.000 euros para 100 cans. E o proxecto é de 100.000 euros para 70 cans. Sabe o que significa eso? Pois que o día que inauguraran esa futura canceira, o día seguinte Sarria non tería servicio, porque xa estaría abarrotada. E máis, mitad dos cans que hai xa abandonados xa non collerían na súa canceira. Por lo tanto, non hai absolutamente ninguna programación do grupo de goberno, nin da Diputación. Por suposto que estamos de acordo en que se planifique isto a nivel provincial, porque é un problema que teñen todos os concellos, particularmente os máis pequenos. Pero vostedes non o están resolvendo. Vostedes non están facendo nada. Están facendo convenios asistemáticos con diversos concellos, dando cantidades distintas a cada un, sin ningún estudio dos cans abandonados que hai na provincia de Lugo, do que costa a xestión desas canceiras, nin nada. Por lo tanto, lóxicamente, esta emenda de sustitución, eu alegrome que o propoñente a desestime, porque nós tampouco estamos de acordo con este brindis ao sol. Aquí, ao final, o que se fai é unha parte dogmática da lei de protección dos animais abandonados. Pois non, mire, tomar o pelo non. Se queren facer unha aprobación, fágana. Non saben cantos cans hai abandonados na provincia, nin cantos vai haber nos próximos anos. Non saben canto costa a xestión destas canceiras comarcales que queren implantar. Non saben nada. Non fixeron nada. O único que saben é que non saben se apoiaron un convenio que firmaron con Sarria, que iban a arreglalo e intermediar, e nin arreglaron nin intermediaron, e que agora mesmo estamos nese limbo. Eu agardo que hoxe, diante dos veciños, quede isto resolto. Que non se volva a falar en Sarria, particularmente da canceira do Mazadoira de Treilán. Agardo, pero aínda dará algún coletazo ao asunto. Eu agardo que quede resolto dunha vez e que, lóxicamente, se queren atender a este problema, que é un problema importante desta provincia e dos concellos, que atendan en serio e non anden con estes parches. 3 minutos. O voceiro do SOE. Bien, nos, precisamente, nesta emenda, o que se lles decía era que a Diputación que se faría cargo dese servicio independientemente de onde fose a ubicación. Agora ben, claro, si a competencia é totalmente municipal, e usted que foi alcalde sabe perfectamente, e usted xa pasou durante 4 anos polo Concello, e este tema, pois, tiño solucionado da maneira que usted estimou conveniente, ben é verdad que a día de hoy ese problema en Sarria está sin solucionar. Nos digolle que desde que eu estou ao frente deste servicio, e supoño que con anterioridade nas conversas previas, pois xa se tomaron unha serie de medidas e unha serie de consideracións sobre como se ten que facer as cousas neste sentido. A Diputación está asumindo, non sendo a súa competencia, axudar a concellos para comarcalización deste servicio en distintos puntos da provincia de Lugo. Claro, eso de que dicir que outro non fai nada é moi fácil. Hai documentación suficiente para saber que se fizeron cousas. O que sí, nosotros nese convenio concreto con Sarria, si se acordou que nos aportábamos a financiación e unha vez acabadas as obras, nos non temos, quen ten que sabelo é quen ten a competencia, os cais que ten abandonados e os que vai ter abandonados. O proxecto, preséntase un proxecto e ese proxecto nosotros asumimos esa financiación. Ese problema non é un problema que nos poda traer e derivar ao Servicio de Medio Ambiente da Diputación, porque o Servicio de Medio Ambiente da Diputación precisamente non ten por que saber
o número de cais que hai abandonados. E, por outra banda, voulle dicir que nunha reunión que se fixo estes días, precisamente con Seprona, e que se fixo tamén ca Policía Autonómica, vai haber charlas de concienciación precisamente en todos os municipios. E agradecemos, e desde aquí o digo, que as fuerzas públicas, os alcaldes, concejales e demais, que se encarguen de informar de maneira que a xente vai ás charlas e de maneira que este problema, que é un problema de todos, que poidamos atallalo cuanto antes, porque se efectivamente hai moitos cais abandonados, eso pódeselle poñer coto. Os cais que teñen microchip pódeselle poñer coto cunha responsabilidade sobre os seus propietarios, etc. etc. Que está pasando? Aquí a culpa non a ten nin os cazadores, nin a ten outra serie de xente que é responsable. Aquí isto teno cais abandonados que crían fora, ou xente irresponsable que ten cais e despois os deixa abandonados porque xa non lle cumplen a función para o que tiñan. Esta moción, tal e como traen ustedes, nos non vamos votar a favor porque invade, nós sí que vamos respetar ese convenio que hai firmado con Sarria. Que lle busquen unha boa ubicación, que nós non temos ningún interés en que sea no Mazadoiro, ni moito menos, ni nos parece o sitio adecuado, como xa o dixen antes. Que busquen ustedes un novo sitio, que como ayuntamiento, usted sabe o que pasa no ayuntamiento e eu tamén sei o que pasa nos ayuntamientos. O que hai é que os gobernos, entre goberno e oposición, xuntarse e decir, bueno, isto non vale desta maneira, temos a oportunidade de ter unha financiación, busquemos un sitio idóneo para facer esa canceira e nos modificamos o convenio incluso poderíamos chegar a facer algo máis que todo eso no caso de que así se acorde entre as partes. Ahora ben, que ustedes veñan aquí, que nos mostremos unha boa disposición e non acepten esa boa disposición e despois que nos queiran a nosotros meter toda a responsabilidade dun tema que non é noso, pois non aceptamos. Así que nin a de ustedes, nin a do BNG, porque solamente se entende aquilo que se quere entender cando se fai unha proposta generosa e á vista de que precisamente dous que eran antagonistas no Concello de Sarria traían unha proposta similar, pois nosotros tamén facíamos unha emenda creo que suficientemente contundente para que a Diputación se fixese cargo de todo este problema, primeiro na zona sur da provincia e despois no resto da provincia, despois de haber solucionado os problemas primeiros e acuciantes que hai nesa zona. Sabemos que o Camiño de Santiago que é un problema tamén para o tema dos cais abandonados, etc. etc. E entre todos é un problema que ou la amañamos entre todos ou non vamos a amañalo. Así que, nada máis que decir, ustedes mismos. 3 minutos o voceiro do BNG. Un minuto para rematar, perdón. Moi breve. Aquí estamos intentando discutir do que é a política local dun concello, sobre todo, neste caso, no noso caso, que non coñecemos os intrínculos do que ali acontece. En todo caso, así por informacións rápidas, hai que ter en conta que o que se aprobou ao día seguinte, o día 16 de marzo, creo que foi, era un tema exclusivamente técnico. As alegacións queren as alegacións técnicas e o proxecto, o problema que tiña era a ubicación, non o proxecto en sí mismo desde o punto de vista técnico. E logo tamén dicirle ao señor García que tamén nos informan de que este momento no refuxio actual hai 15 cans. 15 cans. Que se conseguiron moitísimas adopcións e que non se sacrificou ningún, cousa que tamén creo que é de xustiza dicilo. E xa remato a última cuestión, que é evidente que ata co BNG de Sarria, non o da Diputación, porque dicía usted que agradecía que trouxéramos isto, non sei que, non sei canto, ainda que despois dixo todo o contrario. Non, aquí non é a nós. Non somos nós, nin o compañeiro Antonio Veiga, nin eu, quen poñemos este problema encima da mesa. Aquí foi o compañeiro e a compañeira do BNG de Sarria quen puxo o problema e quen tomou a iniciativa de solucionalo. E foi quen se dirixiu a nós para que o trouxéramos aquí, fóramos ver o lugar, os veciños non nos enseñaran, etc. etc. Insisto, nós aquí, tanto eu como voceiro, como o compañeiro Antonio Veiga, somos irrelevantes. Foi o BNG de Sarria quen tomou a decisión política de cambiar isto, quen puxo que había que poñer para solucionalo e quen conseguiu, polo que penso que se vai ver nos próximos días, que isto se solucione. Nada máis, usted tuvo ocasión, tuvo meses para facelo, tuvo meses para facelo, para traerlo igual que trouxémonos aquí. Tuvo meses. Pero non se lle ocurriu que iría mellor alimentar a polémica no propio Concello a ver se conseguía romper o equipo de goberno e poder así sacar algún tipo de rédito político. Pois non, pois non.
Pois non é así. O BNG tomou unha decisión política e cambiou a situación en función das circunstancias. Nada máis, como hai que facer en política, non encazurrarse ou enrocarse nunha posición que non leva a ningún lado. Un minuto para rematar. Sí. Bueno, xa para rematar co BNG, alá vostedes se creen que vostedes resolveron o problema que crearon e xa ahora están en contra da canceira que vostedes aprobaron. Eso xa é de psicoanalista mental que realmente a xente normal non lle entende, señor Ferreiro. Pero, bueno, se usted é capaz de xestionar con eso, estupendo. E despois, lamentar que o Partido Socialista, igual que fai no Concello de Sarria, non dé un paso definitivo neste pleno para solucionar a canceira de Sarria, lamentar que non ten ningún tipo de proxecto para a provincia para os animais abandonados, absolutamente ningún, lamentar que, mentras presume de que quere defender a autonomía local, non a defende, porque en Sarria este tema xa está debatido e o Concello xa está posicionado. Lamentar, en fin, a fin e a postre, a indefinición absoluta que todos vostedes teñen e a absoluta incoherencia que como socios teñen de goberno en Sarria a tuveron aquí, agora xa non a teñen, bueno, estas cousas que a xente ve. Eu agardo que, como se vai aprobar esta moción, igual que se aprobaron as de Sarria, que quede pechado este asunto, que non teñan cos veciños unha vez máis desplazarse con moitas cousas que teñen que facer a escoitar trastos á cabeza e precisamente acusacións dos que aproban os proxectos, acusacións contra os que defenderon desde un primer momento a desastrosa ubicación deste proxecto e acusacións, ao fin e ao cabo, pois que demostra que para o BNG, para o Partido Socialista, estarán en desacordo ou non, non se sabe, depende do día, pero o que está claro que os une manter o poder e que en ningún momento houve ninguna intención por parte do Partido Popular de Sarria romper o goberno de Sarria, que xa sabemos que non se rompe nin con ferro. Oiga, co cómodos e contentos que están no goberno, xa sei que os problemas dos veciños cos resolvan outros, que nós somos leales entre nós. Bueno, pasamos á votación. Entendo que non entenden a emenda. Non entenden. Entón pasamos á votación, moción por moción ou as dous xuntas. Como queiran. Por separado. Entón pasamos a do BNG, votos a favor do BNG. Pero unha cuestión. A moción entendo, a emenda enténdese que é a moción do BNG, non a moción do Partido Popular. Non. Non só temos a emenda a... Bueno, dicen o mismo en todo caso. Está claro, non? Entón, pasamos a votar a moción do BNG. Votos a favor da moción do BNG? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Agora votamos a do Partido Popular. Votos a favor do Partido Popular? Abstencións? En contra? Queda aprobada a moción do Partido Popular. Sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial Popular para que a Deputación Provincial de Lugo reforce e incremente os fondos para a conservación da rede viaria provincial. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, pois, moi bo día a todos. Moi brevemente, porque a petición é francamente clara e concisa e, además, moi coherente do que leva pedido este grupo desde hai moitos anos. Concretamente, no punto de acordo, empezo por el, solicitamos á excelentísima Diputación Provincial de Lugo que reforce e incremente os fondos asignados no orzamento do ano 18 para a conservación do conxunto da rede viaria provincial, comprometéndose a facelo cos primeiros remanentes que se xeren do exercicio anterior e non estean comprometidos e se incorporen deste xeito ao orzamento do ano 18. Ben, é indiscutible a sensibilidade e a preocupación que esta corporación ten polas infraestructuras, tense demostrado sobradamente nos debates de incluso nesta sesión plenaria, especialmente máis vehementes e reivindicacións, todo hai que dicilo, cando o titular da vía é un responsable que non coincida ao goberno políticamente co goberno desta institución, non? Iso
indudablemente debe de corrixirse. Creo que, igual que este grupo apoia cando o Goberno trae iniciativas para reivindicar tanto a Xunta de Galicia, hai que dicir que neste caso en infraestructuras a reivindicación suele ser menor e, dende logo, co Goberno do Estado, que coincidimos aínda na sesión plenaria de hoxe, e, como ustedes saben, é bastante recurrente nos últimos tempos. E creo que, evidentemente, para nós Lugo ten que ser o primeiro e cando, independentemente do partido político que asine a moción, pida infraestructuras, se está dentro dunha lógica e coherencia, pois este grupo vai na apoiar. Pero neste caso, claro, toca falar da Deputación Provincial de Lugo. E é verdad, e coincido co voceiro do Bloque Nacionalista Galego que defendeu a iniciativa no punto anterior, esta institución deu un paso importante, non? Deu un paso importante especialmente no plan de estradas. É verdade que recordarán que ese plan de estradas nace dunha moción do grupo que represento e que, ademais, nesa moción baixou as pretensións para intentar chegar a un acordo, non? Que, como sempre insistimos, e hoxe novamente pois quedou patente, cando non temos un goberno con maioría absoluta, é absolutamente imprescindible que as persoas que teñan responsabilidades actúen con sensibilidade e basándose fundamentalmente na negociación, porque senón normalmente o que se acaban é provocando roturas bastante agresivas e, sobre todo, pois en moitos casos, unha imaxe da institución bastante indigna, non? E que todos temos que estar á altura das circunstancias. Por iso, amparándose pois nese único afán que intentamos ter sempre de consensuar e de sacar proxectos adiante, naquela iniciativa que se rexistrou en xullo do 17, concretamente o 19, pedíamos un investimento de 45 millóns de euros e pedíamos un plan plurianual. O que se acadou foi a primeira convocatoria, que evidentemente a nosa petición eran 15 millóns de euros cada exercicio e o que se chegou ao acordo foi dos 15 millóns de euros. Plan que, ademais, se reparteu dunha maneira en donde tamén demostramos a altura de miras todos os grupos políticos e chegamos a un acordo. Agora, o que temos que reivindicar, e toda vez que nesta sesión plenaria tamén se nos dá conta da liquidación do exercicio 17, en donde aparecen unhas cantidades, é indudable que habrá que matizalo cas facturas pendentes de exercicios anteriores ou incluso, con amortizacións de deuda, pero a cifra que reflexa a liquidación son 50 millóns de euros en remanentes de tesorería, non? Ese dato sí que contrasta con 1 millón e pico solo de superávit, pero, en todo caso, o que está claro é que hai unha cantidade económica dentro dos remanentes que este grupo pide, en este caso, dunha maneira concreta e clara, que se destine unha parte para reforzar o orzamento para a conservación. Nos podíamos traer, evidentemente, fotografías, en donde tamén, evidentemente, temos en conta a orografía da nosa provincia, a climatoloxía, e sin recursos, dicen ustedes moi ben, cando llo piden outras administracións, é difícil non que se poidan acometer investimentos, e, sobre todo, en obra pública, en donde un kilómetro, pois todos sabemos o que custa, non? Para canto máis a multitude de kilómetros que ten esta institución que, se non recordo mal, é a rede viaria máis extensa de España. Por iso, no ton conciliador que intentamos empregar sempre, o que traemos hoxe aquí é esa petición de incrementar os fondos de conservación no exercicio 18, decimos de onde se poden ou de onde debemos sacalo, e o que buscamos é que continúe esa filosofía de reivindicar as mellores infraestructuras posibles para os nosos veciños e veciñas, non só cando o titular é Fomento ou cando é outra administración, sino, sobre todo, que é onde temos a obriga de remedialo, cando o titular é a Deputación Provincial. E creo, ademais, que este grupo está perfectamente legitimado para facelo pola circunstancia pola que empecé a falar, non? Porque deste grupo saleu a moción para instar o presidente da Deputación a aprobar un plan provincial plurianual de estradas. Neste primer turno, nada máis. Ten a palabra o representante do Bloque. Pois como ben explicou a portavoz do PP, efectivamente, temos 4.100 kilómetros de vías provinciais
E para a institución a larga é un problema. Pois cidadáns non, obviamente. Digo isto porque non é normal que unha institución como a Diputación Provincial de Lugo teña 4.100 kilómetros de rede viaria. Durante 24 anos o Partido Popular foi ampliando. Lonxe de facer convenios coa Xunta, incluso aquí o temos debatido moitas veces, de que había que transferir estradas, pois nada, aínda fixeron máis delas. Curiosamente, unha das que se vai arreglar neste ano, Barreiros Trabada, esa tiña hai que fazer a Xunta nos anos 90, pero non, tamén a fixo o Partido Popular e tamén a fixo a Diputación. Entonces, claro, manter esta rede viaria pois é moi complicado. Claro, o Partido Popular daquela pois facía de todo, non? Era de ter aquel goberno alternativo a Fraga dentro da provincia de Lugo, non? Creábanse inludes, creábanse suplusas, facías unha cotó paralela, bueno, xa sabemos o que había. Pero agora temos que apandar co que hai, non? Efectivamente, atribúyese ao Partido Popular que foi gracias a eles os que hai ese plan de estradas que son dotado con 15 millóns de euros, aprobado unánimemente por todos os grupos políticos aquí presentes. É un plan 2017-2019 que creo que prácticamente ainda non se empezou a executar. Vamos, a nosa postura é que se empece a executar ese plan e despois, no ano 19, pois aquí ali arriba estarán sentados uns ou outros, non? E a quen lle toque, desde logo, pois terá que facer un novo plan e incrementalo o máximo posible. Neso estamos de acordo. Tendo sempre en conta non perder o norte de que hai que transferir á Xunta estradas. Eu creo que era un acordo no que coincidíamos todos os grupos, ao mellor xa hai 2 ou 3 anos. Polo tanto, eu non lle vexo sentido a esta proposta que fai o Partido Popular de ahora, os remanentes que se elevan a pleno supostamente neste mes, bueno, no mes que entra, pois facer máis aportacións a ese plan de estradas. Home, acabamos de consensualo, xa digo, hai 4 ou 5 meses, non están as obras empezadas aínda, vamos a esperar a que remate, ese 2017, 2019, e despois, en vez de 15 millóns, quen esteña gobernando no 2019 se pode meter 20 millóns, pois por nós encantados da vida. Nesta primeira intervención nada máis. Gracias, señor diputado. Ten a palabra o portavoz do PSOE. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Pois ben, perdón, realmente o plan de estradas dos 15 millóns de euros non está orientado á conservación, está orientado a facer obra nova, non? Como vostede sabe, salvo algún concello puntualmente que planteou unha intervención xeneralizada na súa rede viaria, pois a maioría está centrada en reforzos de firme que evidentemente esas estradas pois en futuros anos inmediatos non van a necesitar conservación. Pero o Departamento, que recibeu un recorte este ano en conservación de fondos, precisa indudablemente poder ter cantidade económica para acometelo. Realmente, nós sempre asistimos a unha doble versión do Bloque Nacionalista Galego, non? Cando un asunto o leva o seu compañeiro Ferreiro, é un pouco aire fresco, non? Intenta ser coherente co difícil que lle pon, non? Porque evidentemente ten un pasado que todos coñecemos o seu grupo nesta institución, pero bueno, con determinación, con unha certa coherencia, pois se pide unha cousa en Barreiros, pide aí aquí, e pide en Outeiro de Rei. A veces salelle ben, porque sale adiante, outras veces salelle mal, pero máis ou menos intenta ser un pouco coherente, non? A postura do Bloque Nacionalista Galego, cando intervén o señor Veiga, é ese bloque que aínda está medio no goberno, non? Está pero non está,
Cando está en Barreiros, dice e reivindica estradas da Xunta, reivindica estradas de fomento, pode ir pedilas incluso a calquer concello que non lle afecta, pero en cambio desoe os propios veciños de Barreiros, por exemplo, sobre as estradas da Diputación nas praias. É dicir, non, é que xa destinamos 15 millóns de euros nun plan de estradas, cando realmente a reivindicación inicial era de xusticia. Ademais, quero recordarlle que o último goberno do Partido Popular nesta institución deixou asignado un plan de estradas de 40 millóns de euros, que na época de Besteiro, en algún caso, rescindiron o contrato e indemnizaron a empresa. Preferiron non facer a obra, indemnizar a empresa adxudicataria que tiña o contrato asinado e deixar a carretera sin facer. Eu, evidentemente, voto en falta nun asunto tan importante unha intervención do voceiro do PSOE, pero, bueno, despois do que pasou hoxe, pois eu entendo que o secretario xeral ten máis baches que reparar que non os das estradas provinciais, e sei que, indudablemente, aínda que el sí que fala do seu libro, dáballe recomendacións ao meu compañeiro Demetrio, que iba por manual, usted sí que vai por manual, usted fala de hemodinámica e de estradas de fomento, e o que pasa nesta institución, ponse de perfil, probablemente señor instigador desta desfeita, porque seguramente hoxe o presidente quixo reconducir a situación nese receso e vostede non lle deixou, non? Pero o certo é que neste momento estamos nun asunto superimportante en donde este voto a calidade de vida dos veciños e veciñas e, ademais, está redactado dunha maneira, pois, por decilo, bastante flexible, non? Que vostedes poden poñer unha cantidade, estamos dispostos, por suposto, a negociar e a ter o apoio, como demos en moitas outras circunstancias, non lle vou a recordar aquí cales, porque seguramente se recordará e seguramente tamén coincidirá comigo que foron os principales acertos que tuvo nesta legislatura o Goberno que vostede non preside, pero que probablemente vostede alecciona e dirixe. Entón, dito isto, dado que perde a ocasión de intervenir e de darnos unha contestación dun asunto tan importante no primer turno, creo, polo menos desde que eu son deputada, é a primeira vez que un deputado do Goberno renuncia a intervir no primer turno nun asunto, ademais, directamente relacionado e con competencias da institución. Con iso, só cabe dúas conclusións. O que non lle preocupa, seguramente esa seña unha intervención equivocada, ou que me vai a explicar, como suele facelo vostede, ou polo menos esforzándose, non sempre consigue a claridade, no segundo turno. Eu, de verdade, que estou desexando escoitalo. O máis importante de todo iso é que o invito a apoiar esta iniciativa e que vostedes, dentro da responsabilidade de goberno, pois intenten dar a cantidade económica da que dispoñan, sin afectar a servicios esenciais, indudablemente, pero sempre pensando que as infraestructuras, como vostede di en moitas ocasións, son clave no desenvolvemento económico da nosa provincia e dos nosos concellos. E moitas vías provinciais son absolutamente vertebradoras e arterias de comunicación entre concellos da nosa provincia, tan importantes como moitas estradas de outras administracións. 3 minutos o voceiro do BNG. Sí, deses 3, un minuto para facerlle unha aclaración a Elena Candia. Parece ser que sempre lle fastidiou que o BNG estivera nos gobernos. Alégrome que lle fastidiara que estuvéramos nos gobernos. E ainda lle fastidiar máis. A respecto dunha estrada da Diputación que se vai arranxar no Concello de Barreiros, que é a 0609, que sale de Vilamar e chega ao alto de Cabarcos, que ten uns 7 ou 8 kilómetros. Esa proposta foi do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Barreiros. Esa proposta foi aprobada no Concello de Barreiros despois dunha iniciativa deste que lle está falando. Se trasladou ali para que se trasladara á Diputación. Houbo unanimidade, pero a iniciativa foi do Bloque Nacionalista Galego. Nos reclamamos e exiximos de todas as institucións. Depois, por outro lado, aí na moción que presentan que as estradas provinciais vertebran, intercomunican os diferentes povos, sí, estamos de acordo, pero non agochen o debate que xa se deu cando interviron tanto
Ferreiro, como o portavoz do Partido Popular, como o portavoz do Partido Socialista, do gravísimo problema que ten a provincia de Lugo coas infraestructuras, as que dependen do Estado, non tanto da Xunta, hai que reconocelo, non tanto da Xunta, pero sí do Estado. É brutal, xa o explicaron, non? Tanto o portavoz do Partido Socialista como o portavoz do Bloque, e reconoceu o propio portavoz do BP. Esa é unha situación intolerable na que eu creo que vostedes tiñan que incidir moito máis do que están incidindo. E volvo a insistir no mismo a respecto deste plan de estradas que dicen que, bueno, que foron ustedes os xestadores dese plan, de acordo, pero aquí está claro que saliu aprobado por unanimidade e por consenso. Que é para a conservación o que está pedindo? Bueno, habría que mirar cada unha delas, por exemplo, esta que lle menciono de 7 km é reparar todo firme dunha punta a outra. Polo tanto, remátese este plan, e xa digo, a quen lle toque no 19 estar aquí, que siga con esa filosofía e, desde logo, que amplíe moito máis esa cantidade, porque é necesario. E tamén, paralelamente, volvo a repetilo, que se faigan negociacións coa Xunta para soltar lastre. Porque, entre outras cousas, o que defendemos o Bloque nas Diputacións tamén é, desde logo, que baleiralas, señora Cante. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias. Non se preocupe pola renuncia ao primeiro turno, é que o que lle teño que dicir, que vostede, por certo, tamén sabe, é máis que suficiente 3 minutos. E o que non vou a participar é da súa cortina de fume, que supoño que tamén estenderá mediáticamente, na que pretenderá disimular o desprecio que o Partido Popular ten coa provincia de Lugo, creendo ao Pleno da Diputación un debate sobre infraestructuras cando está interiorizadísimo na opinión pública o mal estado das que dependen da Xunta de Galicia, das que dependen do Partido Popular tamén no Goberno central. Por iso é máis que suficiente estes 3 minutos. O que é evidente é que o Goberno da Deputación, dende o ano 2015 ata o ano 2018, inviste ou ten proxectada a inversión de 42,5 millóns de euros na rede viaria provincial, que non nos ten todo o Ministerio de Fomento, con ser o Ministerio de Fomento, con orzamentos de 80 millóns de euros, non de miles e miles millóns de euros que manexa o Goberno do Estado, en vías que son principais, non só pos traslados interlocais, senón pos traslados interprovinciais, intracomunitarios e incluso transeuropeos, que é o que vostedes non queren atender, onde a tipoloxía de tráfico é moi diferente e a de usos tamén é absolutamente diferente. Só no ano 2018, eses 15 millóns de euros dun plan extraordinario que propuxo por vía enmenda o presidente da Deputación a esa iniciativa, que pretendía parecerse a aquela que vostede menciona dos 40 millóns de euros, que non tiña consignación orzamentaria. Orzamento sin consignación orzamentaria fainos calquera. Experto é o Partido Popular, pero facer querendo, quere facelos calquera, se asume a irresponsabilidade de engañar os veciños e veciñas desa maneira. Tamén é verdade que dende o ano 2012 ata o ano 2018 só unha circunstancia impediu que esta Diputación investise 21 millóns de euros na rede viaria provincial, que foron eses 3,5 millóns de euros que aportaba o Goberno do Estado ao Plan de Obras e Servicios e que desde que o Goberno o señor Rajoy no ano 2018 lle sacou a esta provincia. O gallá tuvésemos o voto favorable do Partido Popular cando foi necesario para exixirlle a Rajoy eses 3,5 millóns de euros que hoxe, 6 anos despois, terían sumado 21 millóns de euros de investimento. Polo tanto, eso é o que lle tiña que dicir, que o sabe vostede ben. Outra cousa é que queira ocultalo, e outra cousa é o que saia en algún sitio. Evidentemente, ten que poñer todos os recursos para tratar de disimular o mal estado no que está a rede viaria que depende de vostedes en esta provincia. Aquí existe, que hai moitas autovías, variantes, corredores e demais que directamente non existen, máis que na teorización ou neses plans sin dotación económica aos que vostede apela. Un minuto para rematar.
Mire, dúas matizacións. En primer lugar, vostede non destinou 15 millóns ao arranxo do plan de estradas. É unha operación de débeda. Vostede decideuno, pero pagará nos que veñan. Probablemente vostede prefería que, en vez de facer un axuste no plan de obras e servicios, fixéramos o que fixo Zapatero. Por que non di vostede o que tuvo que devolver, cobrado indebidamente da participación nos tributos do Estado, por facer números como castillos sobre de naipes, que é o que saben facer vostedes? Ou por que non cita vostede os investimentos do plan E, que ainda hai ben pouco que se acabaron de pagar? Mire, vostede colleu ese discurso que eu, indudablemente, me parece que vai no camiño correcto, porque canto máis se equivoque vostede, moitas máis posibilidades teremos nosotros de acertar. É indudable que hai que reforzar o firme das estradas como votamos a favor nos primeiros puntos da orde do día. O que tamén é indudable é que ese discurso de mirar a Madrid, que vostede vai ali ca deputada e saca unha foto no Congreso e ven encantado exercendo de secretario xeral, pareceme moi acertado, probablemente pola súa parte. Pero aquí toca demostralo. E aquí, ata a data, o que hai son 400.000 euros menos para a conservación de estradas, documento dos orzamentos, e o que hai é un préstamo para o pago do plan de estradas, que pagarase no futuro. Iso é ata agora a implicación do Goberno, que nos aplaudimos, porque xa lle dixen que canto máis intentemos consensuar as cousas e canto máis vostedes se mentalicen de que son un goberno en minoría e con pouco entendemento, pois menos perxudicarán a institución. Neste momento, o único que lle estamos pedindo é que aporte máis diñeiro para a conservación de estradas, que por agora vostedes recortaron. Non sei cal é a razón, pero iso é a realidade. Poñen os orzamentos. Recortar, concepto que vostede sabe utilizar cando analiza outras administracións, a veces incluso con mentiras ou con medias verdades. Pero aquí, ademais, está moi claro. Só ten que ler vostede a memoria dos orzamentos do ano 15, 16, 17, que é o último que se aprobou o 18, e verá que, efectivamente, no 18 hai un recorte en conservación. Por iso, aquí, a Administración competente, que a institución provincial, pedímoslle que reforce ese destino. A partir de aí, cando vostede trae unha iniciativa na que evidentemente denuncia algo que hai que mellorar, nosotros non exercemos de representantes de ninguén máis que dos veciños de Lugo. Por certo, a opinión pública refréndanos. Eu poidolle dar, mire que cargou usted contra Feijóo, que pouco menos que lle atacou hasta de delincuente. A opinión pública, eu teño un amigo que sempre me dice, a veces veñeme con contos e dice, mas xente dice, e eu pregúntolle, e a xente quen é? 10, 20, 50 ou tú é un amigo? A opinión pública. Quen é a opinión pública? Os 4 ou 5 que lle din que usted vai na liña adecuada, como a hoxe esta mañá? Pois probablemente non. A opinión pública fíxolle ganar ao goberno da Xunta, indudablemente fixo que neste momento teñamos en Madrid un presidente do Partido Popular e o que veña despois, con humildade, iremos traballando e intentando estar á altura das circunstancias. Por decir que dice o Bloque Nacionalista Galego, e evidentemente sempre me provoca nesa línea, a min único goberno que me preocupaba que gobernara o Bloque Nacionalista Galego, e non por ningún tipo de afán subxectivo, non, senón polo ben era Mondoñedo, e como el ben sabe, pois neste momento non só non están gobernando, senón que dimitiron. Así que, a partir de aí, con responsabilidade e pensando fundamentalmente nos veciños da provincia, intenten seguir incrementando o fondo para a conservación de estradas. Non porque llo pide o Partido Popular, porque llo pide tamén esa opinión pública que vostede só escoita polo oído esquerdo. Debatida a moción, pasamos a votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Non se aproba a moción. Seguinte punto. Parte de control e fiscalización. No punto 9 se dá conta dos informes do cuarto trimestre de 2017 relativo ao cumprimento dos prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial, do Consorcio de Incendios e da Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías. En relación aos informes dos meses de outubro, novembro e dicembro de 2017, no punto 10 se dá conta da información económica da Deputación de Lugo a 31 de decembro de 2017. No punto 11
se dá conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamental e Sustentabilidade Financiera a 31 de diciembre de 2017 para os efectos de suministración de información do estado de execución do cuarto trimestre ao Ministerio de Facenda e Función Pública. E no punto 12 se dá conta da liquidación do orzamento do 2017. E, por último, no punto 13, se dá conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o dende o día 1 ao 28 de febreiro de 2018. Hai dous asuntos de urxencia. É unha proposta do Goberno para ampliar o plazo de presentación de memorias ou proxectos do Plan Único para 2017, pois, visto peticións de varios alcaldes verbalmente, pois nos pareceu consecuente ampliálo hasta o 10 de abril. Non sei se están de acordo. Primeiro votamos a urgencia, estamos de acordo da urgencia. Unanimidade na urgencia e unanimidade no acordo. E hai outro asunto de urgencia, que é unha moción do BNG de urgencia, que creo que tamén poden defenderles a urgencia ou... No, simplemente porque se basea nunha cuestión que apareceu, nos enteramos unha vez que estaba o orden do día feito, co cal nos impediu traela polo método ordinario. Votamos a urgencia. Non a xustifica máis. Votos a favor da urgencia? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a urgencia. E hai dos preguntas, creo que unha do BNG sobre unhas entradas no concerto da Capela de Santa María. Vai contestar a diputada de Cultura, Pilar García Porto. Bos días a todas e a todos. Non sei se o voceiro do BNG quere intervir antes ou contesto directamente. Non, contesta en todo caso, se teño que preguntar, así o faré. A pregunta está clara no texto. En canto á primeira parte, cantas invitacións especiais distribuíron para na Capela de Santa María, repartiu a área de cultura, directa ou indirectamente, para este concerto de Xavier Díaz. E a seguinte pregunta: cal foi o criterio seguido pola área de cultura para decidir que persoas se merecían esta invitación especial? Pois a resposta é que non houbo ningún tipo de convite especial nin para o concerto de Xavier Díaz, nin para ningún outro concerto, tanto no Musicaz 2017 como no Musicaz 2018, que son os que levo organizado dende que estou ao fronte desta área. E o único que sí que me gustaría facer é algún tipo de puntualización, o que en todo caso vostedes din na exposición de motivos, xa que é puramente unha apreciación do que aconteceu, non se corresponde en absoluto coa realidade. Creo que é por puro descoñecemento, simplemente, por eso me gustaría aclararlo. Vostede di que nese proceso que se puxeron a disposición do público un pouco máis de 100 invitacións, non é así, puxos a totalidade do aforo legalmente establecido para a capela, que son 200 persoas sentadas. Por iso había alrededor de 200 persoas no concerto, e tal e como se explicaba claramente nos folletos de promoción do ciclo de concertos do Musicaz, cada persoa que se achegou ata a Capela de Santa María puido retirar un máximo de dúas entradas. A maiores de isto, eu podo entender que o mellor quen lle traslada a información pois se confunde, non, polo que sucedeu en etapas anteriores nas que se facían concertos na Capela de Santa María sin control do aforo, sin entradas previas, sin controlar as saídas en caso de emerxencia, sin poñer accesos para persoas con capacidades diferentes, sin poñer as seus públicos a disposición do público que acudía á capela. Polo tanto, comprendo que se en ocasións anteriores se accedía con total liberdade, sin ningún tipo de control, pois agora hai un cauce establecido que garante absolutamente a seguridade das persoas que se achegan ata a Capela de Santa María. E pouco máis se teño que dicir disto.
Hai outra pregunta do Partido Popular que vai contestar. Perdón, pero como se fixo unha apreciación, custeime tamén dicir algo. Non só se contestou a pregunta, senón que se fixe unha intervención. E, desde logo, dende o BNG non inventamos as preguntas, senón é o que nos trasladan as persoas que estaban na cola e que logo estaban no concerto e observaron que, cando menos, un 40% da xente que estaba no concerto non pasara pola cola. Bueno, eu trasladarei esa resposta que se deu aquí e veremos o que fan, igual co que vai pasar a seguinte semana, co que está acontecendo con todo o referente ás entradas, a cursos, etc., que está pasando na área de cultura. Eu, desde logo, non vou a facer aquí, a poñerme nunha discusión, entre outras cousas, porque non tuve a sorte de poder ir ao concerto, pero digo que nin unha, nin dúas, nin tres, nin cinco persoas foron as que me trasladaron isto, senón bastante máis, e que contaron as entradas ou as persoas que estaban collendo entradas, e logo contaron, por eso sabía que eran 200 persoas, as que estaban no propio concerto. Pero, bueno, eu traslado a resposta e logo cada un que valore en función da súa propia experiencia. Ben, moi breve para rematar. Eu simplemente llevo a facer alusión non ao que di a xente que evidentemente non accedeu ao concerto, que o mellor en ocasións anteriores si accedeu, insisto, pero as condicións e a situación é diferente. E o que sí que lles vou a ler a continuación é o informe emitido polo Centro de Artesanía e Deseño en referencia ao Musicaz 2018, e non só a ese concerto, senón a todo o ciclo de concertos. É moi breve, señor presidente. En relación co desenvolvemento dos concertos programados no ciclo Musicaz 2018 e o aforo da Capela de Santa María, procede informar. Cada ano, dende o Centro de Artesanía e Deseño, organízase un ciclo de concertos na Capela de Santa María de música galega, nacional e de outras nacionalidades co fin de poñer en valor os instrumentos musicais a través dos grupos contemporáneos con base na música tradicional, vinculando isto a importancia que teñen os luthiers e artesáns e artesás imprescindibles na fabricación de instrumentos tradicionais, a vez que se impulsa a colección de instrumentos musicais do Centro de Artesanía e Deseño. Cumprindo a normativa vixente en prevención de riscos e de espectáculos públicos, colócanse 200 cadeiras plegables na totalidade do espazo diáfano da capela destinado á exposición, espectáculos públicos, así como habilítase o ábside como escenario ampliando con 2 paneis homologados de 2 por 1 metro cada un. Co fin de evitar aglomeracións na entrada dos concertos e ter un control efectivo do aforo, dende o ano 2017 decídese repartir de xeito gratuito invitacións para os concertos a semana anterior ao mesmo ata esgotar existencias, reservando un máximo, isto é importante que o escoite, señor Ferreiro, reservando un máximo do 10% do aforo por concerto para os traballadores vinculados ao proxecto, promotoros e promotores dos artistas e os propios artistas. Máximo un 10%, o sea que vostede mesmo pode votar as contas. Logo ven unha relación no informe dos concertos coa data de celebración, a data de disposición das invitacións e a data na que se esgotaron as existencias. En concreto, no de Xavier Díaz e a do Feiras de Salitre, como todos sabemos, se esgotaron o mesmo día que se puxeron a disposición. O informe di algunha cuestión máis, pero, bueno, xa non vou afondar neste tema, e o que sí que lle digo é que máis alá de que se produxe unha amplia expectativa para asistir a este concerto, o que, dende logo, foi gratificante poder escoitar non só a Xavier Díaz, senón as Adufeiras de Salitre, tamén lamentar que o aforo da capela sexa o que, non obstante, todos os artistas aceptan que van a ter lugar os seus concertos e, ademais, manifestan o agradecemento por poder celebralo nun lugar tan diferente ao que ven sendo habitual. Nos o único que facemos é garantizar absolutamente a seguridade das persoas que asistan, evitar as aglomeracións e, home, eu fíome totalmente dos informes que fan os técnicos do Centraz. E vostede mesmo di que había máis persoas no concerto, persoas que probablemente non recolleron a entrada, pero que, insisto, nos folletos de promoción xa se di que se pode recoller un máximo de 2 por persoa, co cual é lóxico que algunha persoa levara 2 e asistirá acompañado ou non, ou a recollera para outra persoa, pero un máximo de 2. Nada máis, moitas gracias. Siguiente pregunta contestará o diputado de Medio Rural. Bueno, bons días. En primeiro lugar, quero dicirles que non vou aceptar relato das preguntas, contéstanse pronto. Na miña pregunta, na pregunta da señora Elena Candia, como ben dice, o 8 de noviembre, foi adjudicado ao Centro de Recría Galloso Castro. Entón, polo tanto, o pequeno retraso que hai desde noviembre a hoy é pola millora das obras que se están a celebrar na propia instalación.
non hai máis nada que dicir. Por lo tanto, para min queda contestada a pregunta. Sí, bos días, señor presidente. Gustaríame intervir, igual que así permitiu. Eu creo que, vamos a ver, isto trátase dunha pregunta que se contesta, pode estar de acordo ou non nela, e xa lle va dar tamén ao señor Ferreiro anteriormente, porque, bueno, eu creo que se contesta unha pregunta e ustedes poden volver a facer outra cando queiran, pero isto non é un debate, sinto moito dicirlo. Eu creo que o regulamento permite... Permite, sí, pero isto é unha pregunta, non? Creo que o lógico é contestala. Se está de acordo ben, e se non está de acordo, pois eu creo que lle contestou, pode estar de acordo ou non. Entón o regulamento aplícase para o BNG, pero non para o Partido Popular. Non se aplica para o BNG foi que preguntou aí que iba a contestar ahora mesmo, ademais. Pero fale, que máis dá que digo que... En todo caso, gustaríame que constase en acta que o señor deputado nega que houvese ningún outro problema que non fose o atraso polas melloras das obras. Gustaríame que iso conste en acta. Eu creo que está grabado, non sei se o sabe usted, senón. Non, pero o señor deputado dixo eso, gustaríame que conste en acta, tal como reflexou que o único problema que foi un retraso pola mellora de obras, que non hai ningún outro tipo de problema sanitario, que non houve ningún outro tipo. Eu creo que oiu usted igual que a min. Vale, para que non queden dúbidas. Vale, se non hai máis problema, levantamos a... Sí, señor presidente. Quería facer un robo, se pode facer. Un robo. Ten que facelo no seu momento. Eu creo que temos que ter un pouco de respeto uns polos outros, Vale. Vai, por Dios, é que... Non hai problema, non se cabre, xa o faremos.